Bos días, señoras e señores deputados, medios de comunicación, funcionarios, público que nos acompaña. Imos dar comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación Provincial correspondente ao mes de maio do presente ano 2024. Comenzamos polo punto primeiro da orde do día, que a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 30 de abril de 2024. Alguna cuestión á acta? Sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 24, votos a favor 24, non hai en contra nin abstencións, queda aprobada por unanimidade. Aprobada a acta, e antes de entrar nos debates, despois do día, comunicarlles que hoxe, por circunstancias de estar de viaxe, non vai a poder acompañarnos a deputada Carmela, así que seremos 24 na sesión de hoxe en vez de 25. Pasamos ao segundo punto da orde do día, que é a declaración institucional para o apoio ao colectivo de persoas con esclerose lateral amiotrófica, ELA Galegas. Hai un acordo dos voceiros, por tanto, creo que xa damos o texto por leído e sometemos a votación. Votamos. Señor Balado, usted non pulsou. Agora sí. Votos emitidos 24, votos en contra non hai, abstencións tampouco. Queda, por tanto, aprobada por unanimidade esta declaración de apoio aos enfermos do ELA. Pasamos ao punto 3, que é a proposta do Goberno en defensa do uso da lingua galega e en demanda da súa promoción. Ditamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Demetrio Salgueiro Rapa, don José Pardo Lombao e don José María Fernández Vázquez, membros do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa ten a palabra dona Iria Castro. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas, medios de comunicación, compañeros e compañeras deputados. Neste mes das letras, no que estamos vivindo este ano, vivimos moitas cousas. A celebración de Luisa Villalta como autora homenaxeada, a Feira do Libro Lugo, que adoita coincidir con estas datas, e tamén as primeiras declaracións do novo conselleiro de Lingua e Cultura, José López Campos, a quen dende aquí lle damos a benvida a un reto tan ilusionante como pode ser estar ao fronte da primeira consellería de Lingua da Xunta, e aproveito tamén para darlle os parabéns ao PP, porque por fin fixo caso ás demandas do BNG de que a cultura e a lingua tiveran unha consellería propia. Pero, desgraciadamente, os parabéns finalizan aí, porque o que vemos cos datos actuais de diferentes informes é que o galego está nunha situación crítica e para mostra os datos estatísticos, especialmente penosos no que respecta á infancia e á mocidade, que son os falantes do futuro. Hai que lembrar o carácter castelanizador da escola infantil, onde os nenos entran falando galego pero saen falando castelán, e iso non o digo eu. Di o último informe da RAC sobre o galego, e onde un de cada 3 adolescentes recoñece que non sabe expresarse en galego. E isto é froito da xestión do Partido Popular, quen aprobou en 2010 o nefasto e mal chamado decreto do plurilingüismo, que, entre outras cousas, proíbe que se impartan aulas de matemáticas, física e química e tecnoloxía en galego. E isto afecta a modernización, a actualización e creación de corpus lexicais e de neoloxismos na nosa lingua, o que supón unha traba para o galego e para nós como pobo. Por outra parte, incumplen o Plan Xeral de Normalización Lingüística ao non implantar ningunha das 400 medidas establecidas para unha presenza do galego xusta en todos os sectores socioeconómicos e laborais, como, por exemplo, premiar e defender o dereito a un atendemento en galego en calquera organismo dependente da Xunta.
E, por último, o terceiro piar no que nos debemos centrar é a comunicación e as novas tecnoloxías, non son as redes sociais, que tamén. E con respecto a iso, hai iniciativas moi interesantes por parte da Generalitat de Cataluña, onde hai, por exemplo, unha dotación de 312.000 euros para fomentar que se creen contidos en catalán en diferentes plataformas para axudar á profesionalización e que o catalán sexa un idioma de uso e norma na Internet. Unha iniciativa que podería copiar o recén chegado Conselleiro de Lingua. Un conselleiro que outro día nunha entrevista dicía que había que buscar un espazo predominante do galego no ámbito digital, pero nos orzamentos hai un total de 0 euros para o proxecto NOS, un proxecto inédito en Galicia que permitirá xerar os recursos digitais e lingüísticos precisos para facilitar o desenvolvemento das aplicacións baseadas na inteligencia artificial e nas tecnoloxías da linguaxe. Tamén falaba outro día o conselleiro na súa primeira intervención dun gran acordo, dun pacto a favor da lingua e parecía que sopraban ventos novos no PPDG. Pero pregúntome eu, que pacto se pode crear cunha estrutura que non cambia? No que se crea unha nova Consellería de Lingua e se pon un conselleiro novo, pero non hai ningún tipo de cambio no equipo e non hai un maior orzamento. En concreto, temos un 61% menos de orzamento que no ano 2009 e que ten 447.000 euros menos que en 2023. E seguen recortando ano a ano as axudas ao sector da lingua, nomeadamente as axudas da traducción de ou ao galego. E hai outras formas de recortar, como a imposibilidade de ver obras audiovisuais traducidas ao galego nun horario decente, só a partir da 1 da mañá, porque non deben ter interese. Para ter un gran pacto pola lingua non pode haber só intencións, ten que haber feitos, e os feitos están nos acordos. A actualización da Lei de Normalización Lingüística de 1983, a elaboración dun novo decreto, desta vez de igualdade lingüística, e a creación dunha rede de servizos de normalización lingüística verdadeiramente estruturada e chea de contido. Grazas. Muchas gracias, dona Iria. Por o Grupo Socialista ten agora a palabra don Miguel Fernández. Gracias, presidente. Moi bo día a todos e a todas. Bueno, un organismo tan pouco sospeitoso como é a UNESCO considera que unha lengua está en perigo cando os seus falantes se deixan de usar, cando empregan en cada vez menos ámbitos da comunicación ou cando deixen de transmitila de xeneración en xeneración, é dicir, que non se incorporan novos falantes. Pois, sin chegáramos a eses extremos, nin moito menos pretender ser catastrofistas, o certo é que asistimos a un proceso de desgalicización moi preocupante e que, ademais, avanza a gran velocidade. É unha situación que veñen de alertar institucións tan diferentes, tan diversas, como a Real Academia Galega, a Avaluadora do Pobo ou a propia Mesa pola Normalización Lingüística, esta con estudios avalados polo Instituto Galego de Estadística. E os resultados, os datos son demoledores. E ainda a risco de repetirme, porque xa se dixeron algúns, sí que quero suliñar uns cantos. Segundo o INE, un 7,6% de rapaces e rapazas de menos de 20 anos afirman non falar nada en galego e outro 21,7% que o falan con dificultade. O mesmo ocorre na escrita, máis do 30% din non ser capaces de escribir en galego ou ter serias dificultades. Se miramos idades inferiores, o panorama incluso empeora. En 2008, un 29,5% dos nenos falaba sempre en castelán. No 2018, apenas 10 anos despois, a porcentaxe disparábase ata un 44%. É dicir, as novas xeneracións están deixando de falar o noso idioma e non se está a producir a necesaria, a imprescindible, diría eu, transmisión entre xeneracións. O demostra o feito de que máis do 70% dos galegos entre 75 e 85 anos empregan preferentemente o galego. Esta cifra entre 35 e 45 anos baixa ao 46%, cae ao 26% entre 5 e 20 anos e só o 21% dos nenos entre 5 e 9 anos o empregan habitualmente. Este é o panorama que eu diría desolador. Este é tamén o resultado da política lingüística errónea da Xunta de Galicia durante todos estes anos. O Goberno galego limítase a convertir o idioma nunha materia escolar máis, sin artellar iniciativas de aprecio e de prestixio social que prolonguen o seu uso fora das aulas. Algo xa de por sí bastante eficiente, porque hai que ter en conta que na ESO a presencia de materias en castelán é moi superior ao galego, 52
52 horas concretamente frente a 29 por 16 de outros idiomas. E algo parecido ocorre en outros ámbitos, na ciencia, na investigación, onde o número de teses doctorales defendidas en galego é insignificante, na xudicatura, nas administracións, ou en non potenciar algo tan trascendental para a visibilización do idioma como é a promoción da rotulación comercial, etc. Consecuencia, por primeira vez, o galego está deixando de ser a lingua habitual predominante en Galicia. Así que, se queremos frear esta deriva e se queremos garantir o futuro para o noso idioma, pois debemos de exixir á Xunta de Galicia que, máis aló de declaracións máis ou menos grandilocuentes, asuma as súas competencias, cambie radicalmente a política lingüística, comenzando unha serie de medidas como pode ser desenvolver o que xa se falaba, o Plan de Normalización Lingüística, que foi aprobado por unanimidade e fai prácticamente 20 anos. A máis de outra serie de medidas que relatarei na segunda intervención. Moitas gracias, don Miguel. Por o Grupo Popular ten a palabra dona Carmen José. Bos días, grazas, presidente. Bo día a todos e a todas. Con esta moción estamos unha vez máis ante o discurso catastrofista de sempre do Bloque Nacionalista Galega, no que neste caso se une tamén o Partido Socialista. Pero a verdade é que os datos do traballo feito pola Consellería, polo Goberno galego, están aí. Grazas ás políticas da Xunta de Galicia produciuse o maior incremento de falantes desde que existe estatística e medran tamén os usos bilingües. Cos datos na man, a lingua galega é a que ten os índices de competencia máis elevado respecto do resto das comunidades que teñen tamén linguas cooficiais, tanto Cataluña como moi por encima do caso do que acontece no País Vasco. Hai xa 40 anos, precisamente, como decía a compañeira, no ano 1983, aprobouse a Lei de Normalización Lingüística de Galicia, a norma que establece o galego como a lingua propia de Galicia. En estas 4 décadas produciuse un salto vertixinoso, tanto a nivel de coñecemento como a nivel de desenvolvemento e de preservación. Repito, o discurso da catástrofe perpetua, o mesmo que levan repetindo case 40 anos, queda totalmente desacreditado. E todos os pasos foron posibles e dados grazas a unhas políticas que puxeron o foco no consenso, no bilingüismo e no respeto á legalidade. E ante todo isto, ante todo este traballo feito polo Goberno galego, vostedes queren trasladar unha vez máis, xa estamos acostumados, á cidadanía que non é así. E, como entenderán, non lles podemos comprar ese discurso. En Galicia, os galegos e galegas levamos anos comprometidos cunha convivencia armónica onde o idioma non é un problema e onde a promoción da nosa lingua por parte do Goberno galego está máis que acreditada. Isto é debido a que contamos cun modelo de bilingüismo cordial, totalmente normalizado, que os cidadáns coñecen e que, ademais, veñen avalando reiteradamente nas urnas. Trátase dun modelo, como dicía antes xa, baseado en principios, a xuízo do Partido Popular, irrenunciables, como é a igualdade e o respeto á lei, garantindo os dereitos de todos os cidadáns, principios como o da convivencia entre os 2 idiomas oficiais de Galicia e o principio tamén da liberdade para que cada un poida empregar a lingua que desexe en calquera ámbito, sempre, por suposto, coa promoción da nosa lingua, da lingua galega, tal e como acontece. As linguas, en concreto a nosa, é unha riqueza coa que temos a sorte de contar e creo que todos coincidiremos que é así e que totalmente de acordo en que debemos defender, como así se está facendo, o seu uso en todos os ámbitos. Pois ben, frente a ese discurso catastrofista, vostedes pon uns datos, pero o certo é que os datos falan. E voulle dar outros que, a verdade, non coinciden moito cos que di vostede, polo menos non coincide moito a interpretación. Ademais, como digo, unha política que os galegos refrendaron nas urnas o pasado 18 de febreiro, cando vostedes o Bloque Nacionalista Galego intentaba esconder un pouco esa política que non lle mercaron os galegos, que non lle mercaron porque non a queren. Pero, ademais, como decía, os datos avalan que se trata dun modelo que funciona. Nesta última década, con respecto e sen imposicións, cun traballo moi importante de promoción, acadouse o maior índice de coñecemento do galego da historia, cunha comprensión oral de case o 100% e escrita do 83%. De feito, hoxe falan galego máis persoas que hai 5 anos.
E a nosa lingua consolídase como maioritaria acadando o maior número de galegofalantes desde que existen estadísticas. Segundo o Instituto Galego de Estadística, o 51,88% da poboación fala só galego ou máis galego que castelán e máis do 75% das persoas usan a nosa lingua a diario. E isto é un éxito que deberíamos recoñecer todos, entendendo, lóxicamente, que hai que continuar na labor de promoción, pero é un éxito do que creo que debemos sentirnos orgullosos. Xa sei que a vostedes estes datos, especialmente o Bloque Nacionalista Galego, non lle gusta recoñecelos. Pero a realidade é que os datos poñen de manifesto que se ten que seguir fomentando e difundindo o uso da lingua e pon de manifesto tamén que as políticas da Xunta de Galicia funcionan. Por iso non podemos apoiar esta moción. No Partido Popular amamos o galego como o fan vostedes e seguiremos traballando pola nosa lingua da forma que funciona. Non imos aceptar leccións de nadie, e moito menos neste eido a través dunha moción que pretende únicamente intentar vender un discurso que non é real. Un discurso que os datos non avalan e que non busca, en realidade, a mellora da situación da lingua galega, senón únicamente que lles compremos un relato que, como digo, non se sostén. Moitas gracias, doña Carmen. Segundo turno, doña Iria. Grazas, presidente. Sorprendeume moitísimo que dixera que non van a apoiar a moción. A verdade, esperaba que sí. Pero que entonces vostedes mesmos non están en sintonía co seu conselleiro. O seu conselleiro de Lingua e Cultura, que dixo que iba a facer un gran pacto pola lingua, que iba a buscar tamén o entendemento con outras forzas políticas, vostede xa dixo dende o principio que non. Mire, nós non vemos nada catastrofista, vemos o que hai. E vivimos no mundo. O que parece que vostedes se aferran aos datos que poden estar sacados de estatísticas, pero parece que non anda moito pola rúa e que non escoita moito o que fala a xente e, sobre todo, a mocidade. Así que eu diríalle que se pasease máis pola rúa e se escoitase que é o que falan os nenos e as nenas, porque se sorprendería, porque non é galego. Dende o BNG vemos o galego como algo vibrante, vivo que se complementa perfectamente coa nosa cultura cunha escena musical vivísima, do máis tradicional ao máis contemporáneo. Unha escena audiovisual moi potente que non fai máis que darnos alegrías. É un sector do libro da lingua, porque hai que considerar o galego como un valor económico moi ricos e dinámicos con 27.000 postos de traballo. Pero non se equivoquen, se isto vai ben, non é gracias ás políticas do PP na Xunta, é a pesar diso. A cultura de todos e de todas, e tampouco son vostedes donos dela, e por moito que lle sigan poñendo trabas a maioría das súas iniciativas. Voulle dar tamén outro dato, que vostede igual non ten por aí. En relación ao dobraxo galego de filmes, de 2011 a 2015 había 3.400.000 euros de orzamento. De 2019 á actualidade hai 1.815.000 euros, un recorte do 60%. É así como se promociona o galego no audiovisual? A ver se me pode responder na súa próxima intervención ou se aferra o discurso que xa ten escrito. Un 60% de recorte é unha das industrias, en teoría, preferentes. Pero iso non é o peor. O peor é que as cantidades executadas andan entre o 50% e o 70%. O que é máis triste aínda. É unha vergoña que non se acabe de executar todo ese orzamento. Outro exemplo relativo a medios de comunicación, onde a promoción da lingua galega como criterio para a distribución das axudas públicas aos medios de comunicación está completamente ausente. E, aínda así, isto non explicaría por que o único xornal diario impreso en galego está sendo excluído sistemáticamente das axudas concedidas. E que era, en 2021, a cantidade era en 2021 de 1.255.000 euros repartidos entre xornais que fan un uso mínimo ou casi nulo do galego. Cremos firmemente que agora que hai unha Consellería de Lingua é o momento de cambiar de rumbo e comezar a traballar nun plan de normalización lingüística moderno que se adapte á realidade social galega. Pero teño as miñas dúbidas porque o PP realmente é o partido do non á lingua galega. É o partido cuxo presidente se puxo detrás da pancarta en contra do galego e cando lle deixaron o posto seguiu recortando fondos de normalización lingüística e é o partido que votou non no Parlamento galego para que puideran, é o partido que votou non a que se poida escoitar o galego no Parlamento español, que é un dereito como todos na casa, de todos e todas poder expresarnos na nosa propia lingua. Gracias. Gracias, dona Iria. Segundo turno, don Miguel. Gracias. Pois fala a señora voceira do Partido Popular de catastrofismo, cando non só os datos, que non son evidentes, sino que incluso a percepción xeneralizada, o que podemos observar na rúa todos os días,
é que se está perdendo o galego, que está en un franco retroceso. Miren, levei os meus nenos á escola falando galego e castelán, e cando remataron a primaria falaban exclusivamente en castelán. Afortunadamente, abriron os ollos, pensaron e agora son capaces de expresarse correctísimamente nas dúas idiomas. Por tanto, para nós hai un fracaso importante na política lingüística que leva a cabo a Xunta de Galicia, e debe ser revisada e mellorada tomando unha serie de medidas. Por exemplo, pois a Lei de Normalización Lingüística debe ser revisada e actualizada, o Plan Xeral de Normalización desenrolado e aplicado, como lle decía, leva 20 anos aprobado por unha gran unanimidade e non se levou a cabo. O decreto do plurilingüismo non sirve, os orzamentos, xa o comentaba a compañeira tamén, nos últimos 15 anos recortáronse nun 60% nada menos, por tanto deben ser incrementados. En xeral, pois desde as administracións públicas, desde a Xunta, debense tomar todas as medidas necesarias para en todos os ámbitos da sociedade, no ámbito social, no económico, no cultural, etc. E o galego debe estar presente na administración, nos servicios públicos, no audiovisual, no ensino, en todos os lugares e espacios do territorio, se realmente queremos conservar esa gran obra colectiva do noso pobo que nos une e que nos identifica como tal. Vanme permitir a licencia, pero voulles ler uns versos do poeta chamado poeta de Meira, Avelino Díaz, que me parece que o resume perfectamente, e que dice que os povos que conservan o seu verbo e llegar don boa lei ao seu falar, aínda que na cruz sexan cravados, non fenecerán xamais. Pois eso, que así sexa, e que o noso idioma siga vivo e permaneza para sempre. Moitas gracias. Moitas gracias, don Miguel. Dona Carmen, segundo turno. Sí, moitas gracias. Miren, apoiar o galego, dende logo, non é comprarlle este discurso falso. Apoiar o galego é apoialo en todos os eidos, como se está a facer por parte da Xunta de Galicia, e con toda a intención de seguir facendo e seguir mellorando na promoción da lingua galega. Falaba vostede antes do proxecto Nós. E chámame a atención, pois, como exixen vostedes a Xunta de Galicia e como calan vostedes fronte ao Goberno de Sánchez, porque precisamente a Xunta de Galicia ten solicitado ao Goberno central unha porcentaxe maior dos investimentos do PERTE da nova economía da lingua. Dos 15 millóns de euros que se presentou para o proxecto Nós, ao que vostede fixo referencia, o Goberno de Sánchez, tamén apoiado por vostedes, que xa digo, se poñen vostedes moi bravos aquí, pero están vostedes moi mansos en Madrid. Pois deses 15 millóns de euros que pediu o Goberno galego, Sánchez só achegou 2 millóns de euros, unha cantidade irrisoria, cando ademais se sabe que estamos a falar dun PERTE que está dotado con 1.100 millóns de euros. Este financiamento que estaba incluído no pacto de investidura Partido Socialista BNG e que o Goberno central incumpliu, e que vostedes calan e calaron, porque xa digo, vostede mencionou o proxecto Nós, pero se lle olvidou mencionar tamén que se incumpliu. Se é verdade que de verdade vostedes queren facer algo pola lingua, recórdolles, ademais, que a Deputación de Lugo ten todavía moito máis marxe para apoiala e fomentala, algo que seguramente sería bastante máis efectivo que presentar mocións tipo como a de hoxe que lles envían desde Santiago con motivo do Día das Letras Galegas, que é cando a vostedes, sobre todo o Partido Socialista, lle parece que toca traer este tipo de mocións. Precisamente, como decía tamén vostede, o 14 de maio o Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude ofreceu no Parlamento de Galicia ese gran pacto, ese pacto pola lingua desta Galicia que coñece, que usa e que ama o galego, porque aquí todos amamos a lingua galega. Así, sen ningún tipo de conflito social, un gran pacto. E xa adiantou tamén o conselleiro que non só tendía a man, senón que a iba manter tendida para intentar iniciar xuntos o camiño para alcanzar ese gran pacto, no que supoño que vostedes, como sempre, estarán en desacordo, porque, desgraciadamente, vostedes se creen que son os donos do fomento da lingua galega, pero os datos non revelan o mismo. Por lo tanto, eu digo, sería máis beneficioso para o Partido Socialista e para a BNG asumir o resultado das últimas eleccións, asumir que non lles mercaron tampouco o discurso que levaban vostedes da lingua galega e poñerse a traballar tamén por ese gran pacto coa Xunta de Galicia, aceptar a man tendida do conselleiro do eido e deixar de utilizar o galego para crispar e para intentar facer política cunha lingua que
tenda pontes e que non peche cancelas, tal e como está a facerse por parte da Xunta de Galicia. Moitas gracias, señora Carmen. Turno de peche, doña Iria. Gracias, presidente. A lingua é o que nos vertebra como pobo, pero se non poñemos remedio á sangría de falantes, irá desaparecendo pouco a pouco. De feito, a Unión Europea insta cada ano, a través da Carta Europea de Linguas Minorizadas, a Xunta a cambiar as políticas, pero sen resultado. O goberno do PP, que rompeu todos os consensos, que incumpre a Lei de Normalización Lingüística, incumpre o Plan Xeral de Normalización Lingüística, que incumpre tamén a Carta Europea de Linguas Minorizadas e desoe innumerables sentencias do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza sobre os artigos nucleares do decreto da vergoña, ofrécenos un pacto do que aínda nada se sabe, pero do que parece que hai dúbidas de que se vai a derogar o decreto da vergoña. En política, as palabras non valen de nada, valen os feitos. E hoxe estamos dando oportunidade de mostrar esa vontade de pacto político e votar a favor dos acordos que buscan un futuro mellor para a lingua. E aí é onde van demostrar se realmente son o partido do non ao galego ou se son un partido comprometido coa sociedade galega que demanda un cambio nesas políticas lingüicidas, tal e como se demostrou na manifestación do 17 de maio de Queremos Galego. Grazas. Gracias, doña Iria. Sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 12, en contra 12, non hai abstencións. Temos que repetir a votación porque se produciu un empate, así que votamos. Votos emitidos 24, a favor 12, en contra 12, non hai abstencións. Queda, por tanto, aprobada esta proposta de goberno. Pasamos ao punto número 4, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista reclamando á Xunta de Galicia unha liña de axudas específica para os produtores de viticultura heroica. Ditamen da Comisión. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Demetrio Salgueiro Rapa, don José Pardo Lombao e don José María Fernández Vázquez, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e elevala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Muchas gracias, señor secretario. Para exponer a iniciativa, tenga a palabra a doña Pilar García Porto. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Ben, pois, para iniciar a exposición de motivos desta moción, voume remitir ao texto que presentamos, xa que nele evidenciamos que boa parte das necesidades das eivas que sofre o agro galego derivan da incapacidade que ten a Xunta de Galicia, o que tivo ata este momento, alo menos, para planificar estrategias de desenvolvemento axeitadas ao século XXI, medidas que conxuguen a posta en valor pola tradición coa aposta pola modernización, que teñan en conta as circunstancias excepcionais de moitas actividades e convertan esa excepcionalidade nun motor de desenvolvemento e non nunha limitación. Por desgracia, cando a un conselleiro que apostaba por visitar aldeas modelo con zapatos de salón o sustitúe unha conselleira que pensa que queimar os montes é parte do ADN dos galegos e galegas, pois a verdade é que ben pouco podemos agardar. Isto é o que sucede coa actividade vinícola na Ribeira Sacra, unha das denominacións de orixe con maior potencial da nosa comunidade, que non está obtendo da Xunta de Galicia a atención que as súas peculiaridades merecen. Estamos falando, segundo datos do 2023, de 1.322 hectáreas, con 2.212 viticultores e viticultoras, que se agrupan nun total de 99 adegas, e moita desta actividade cae dentro do que se coñece como a viticultura heroica, que é aquela que se desenvolve en terreos a máis de 500 metros de altitude e con pendentes de máis do 30% nos seus bancais. Esas condicións físicas do terreo, como a incidencia do sol, a situación ao abeiro do entorno fluvial, a calidade dos solos, pois danlle aos caldos da Ribeira Sacra a súa personalidade distintiva, pero gravan dun xeito importante a actividade dos e das produtores. Estamos falando de parcelas nas que é virtualmente imposible a mecanización dos traballos, que se teñen que levar a cabo de xeito manual,
tanto o cuidado da vide como a colleita. Todas estas peculiaridades, dificultades no traballo, hai que engadirlle a perda de habitantes nas aldeas de Galicia, singularmente na provincia de Lugo, polo que é difícil atopar mão de obra para os cuidados da ribeira, pero tamén é difícil ter iniciativas empresariais que a medio plazo resulten rendibles porque realmente neste momento non o son. Estamos falando dunha actividade que, máis alá do seu impacto económico, ten como finalidade preservar e conservar o territorio e supón, ademais, un distintivo da paisaxe humana e cultural da Ribeira Sacra, unha zona que, como vostedes saben, foi recoñecida como Reserva da Biosfera e que espera acadar nos despachos da UNESCO a condición de Patrimonio da Humanidade, da que xa goza, dende logo, no corazón de todos os que coñecemos este territorio. A pesares de todo isto, a Xunta de Galicia non ten unha liña de axudas específicas para o mantemento e a promoción da viticultura heroica, axudas que sí existen noutras comunidades autónomas, por certo, como poden ser Canarias, nas que as axudas por hectárea oscilan entre os 2.300 euros e os 2.500, ou outros países como o veciño Portugal, Italia ou Alemania, por citar só algúns exemplos europeos, donde se adoptan tamén dende as administracións liñas de apoio específico de promoción deste tipo de viticultura, ligada ás tradicións e chea de posibilidades de futuro e non só no eido do viño, senón tamén nas estrategias de promoción do medio rural. Nós, dende o Grupo Socialista, nesta institución, mantemos un compromiso permanente co noso sector primario, tamén coa viticultura, polo seu peso no Produto Interior Bruto e como sinal de identidade desta provincia. Entendemos que é unha ferramenta fundamental para deseñar estrategias de futuro no rural. Do mesmo xeito tamén, e dende un primeiro momento, fomos pioneiros, fomos os e as socialistas quen apostamos por impulsar a declaración da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade. E dende eses presupostos traemos esta moción para o seu debate e dous puntos de acordo clarísimos, que a Xunta de Galiza estableza unha axuda directa para a produción vinícola con un mínimo de 5.000 euros por hectárea para incentivar os viticultores da Ribeira Sacra e protexer e preservar este territorio, que esas axudas sexan compatibles con outras posibles. Moitas gracias. Muchas gracias, señora Porto. Polo Grupo do BNG ten a palabra don Daniel García. Bo día a todas e todos. Dende o Grupo Provincial do BNG compartimos unha vez máis a crecente preocupación pola nefasta capacidade de xestión da Xunta de Galicia ao fronte da Consellería de Medio Rural, manifestada nesta ocasión a través da moción que debatemos no día de hoxe sobre a situación que está atravesando o Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeira Sacra. É coñecida a tendencia case obsesiva do Goberno do Partido Popular ao fronte da Consellería de Medio Rural nos últimos anos polos encargos externos ao propio persoal técnico da Consellería para a elaboración de plans estratégicos dos diferentes sectores productivos primarios do país, o que evidencia, en primeiro lugar, unha tendencia á privatización e desmantelamento dos propios servizos públicos por non apostar de xeito decidido pola contratación de capital humano capacitado para tal fin. Deste xeito, no caso do sector do viño, a estratexia foi contratada á Fundación Juana de Vega cun orzamento de máis de 700.000 euros e foi presentada nun acto solemne que contou coa participación do anterior conselleiro de Medio Rural, José González, no ano 2021. Pero houbo máis plans estratégicos estrela. Miren, con antelación redactouse a Estrategia de Dinamización do Sector Lácteo Galego 2025, que contou como ferramenta estrela ou estrelada cunha conta láctea non vinculante e, polo tanto, sen ningunha utilidade para poder negociar o custe mínimo de produción nos contratos coa industria. Posteriormente, chegaría a Estrategia de Dinamización do Sector Cárnico de Galicia 22-30, que se traduciu nunha deturpación da diferenciación da calidade de ternera gallega suprema con respecto á ternera gallega normal,
dobregándose novamente aos intereses da industria fronte aos gandeiros e gandeiras aos que lle prometeron unha axuda que parece ser aínda está en camiño. Promesas preelectorais. O Plan Estratégico da Horta de Galicia 23-30 foi o último detalle co que nos agasallou o conselleiro antes de ascender políticamente á Consellería de Emprego, Comercio e Emigración. Por desgracia, é precisamente a emigración a que están condenando as políticas do PP ao fronte da Xunta de Galicia aos produtores primarios, dilapidando o orzamento público en escaparates do rural, aldeas modelo e programas estratégicos que adolecen funcionalidade porque non chegan a materializarse en medidas flexibles, reais e efectivas. 3 anos despois, atopámonos cunha incerteza absoluta instalada no sector viticultor da Ribeira Sacra, derivada do excedente de viño nas adegas, sumada á baixa demanda do viño tinto no mercado e ao desplazamento cara á introdución de castes brancas como o godello. O modelo do PP é sempre o mesmo, o poder ao servicio do capital, como con Altri, aínda que intenten sempre darlle unha capa de maquillaxe. Políticas de costas á xente que sostén o territorio, cara as que deberían priorizarse e dirixirse o esforzo orzamentario. Son imprescindibles medidas que acompañen a fixación real de poboación no noso rural. Por este motivo, anticipamos o noso voto a favor da presente moción que pon o foco na xestión do territorio, cun xeito de vida transmitido de xeración en xeración e que se constituíu como identidade propia. Debemos ser capaces de compensar a imposible mecanización dos traballos vitivinícolas nas diferentes subzonas que integran o Consello Regulador, Amandi, Chantada, Quiroga Vivei, Ribeiras do Miño e Ribeiras do Sil. Por este motivo, compartimos a necesidade de que a Xunta de Galicia, como administración competente na materia, articule os mecanismos necesarios para establecer liñas de axudas directas para os produtores de viticultura heroica que cumpran os requisitos que establece o propio CERVIN a través do seu comité científico-técnico para definir os criterios de pertenza á viticultura de montaña. Terreos con máis dun 30% dependente, altitude superior a 500 metros sobre o nivel do mar, viñedos en terraza de cultivo ou pequena viticultura insular. Estas axudas deben ser compatibles co conxunto de medidas postas en marcha para promover a Ribeira Sacra e acadar o seu recoñecemento como patrimonio da humanidade. Moitas grazas. Moitas gracias, don Daniel. Por o Grupo Popular ten a palabra don Armando Castosa. Logo teño malo dato. Don Luís Guitián. Moitas gracias, presidente. Bo día a todas e a todos os presentes. Dende este grupo provincial, imos estar sempre a favor das propostas que se fagan en beneficio da Ribeira Sacra e moito máis aínda a favor do sector vitivinícola, tendo en conta que é a única denominación de orixe de viños que ten a provincia de Lugo. O sector vitivinícola europeo é un dos sectores agrícolas máis regulados dende a propia Unión Europea e as actuacións que se queiran desenvolver neste sector teñen sempre unha exhaustiva normativa comunitaria que ten a súa transposición en normativas nacionais que son de obrigado cumprimento. Por unha banda, temos a regulación por a que se crea a Organización Común de Mercados de Produtos Agrarios que establece na sección cuarta o programa de apoio ao sector vitivinícola español. Este regulamento establece as normas que regulan a atribución de fondos da Unión Europea, fondos dos Estados membros da Unión Europea para a utilización a través de programas nacionales de apoio que financian medidas de apoio específicas destinadas exclusivamente ao sector vitivinícola, co fin de mellorar a competitividade dos viños españois. As accións que hoxe en día poden ser financiadas con cargo a fondos da Unión Europea son a promoción en mercados de terceiros países, a reestruturación e reconversión de viñedos, a eliminación de subprodutos, investimentos en xeral e a colleita en verde. E, por outra banda, coa entrada en vigor da nova PAC, o PASBE, que é o Programa de Apoio ao Sector Vitivinícola Español, deixa de ser unha medida illada dentro do resto da PAC e fomenta un plan estratégico como unha intervención máis. Con iso, este novo PASBE exixirálle tamén participar na consecución de 3 obxectivos, que son o impulsar o sector resiliente, o mellorar o medio ambiente, o clima e o de reforzar o medio rural.
Un Real Decreto de 2022, o 905 de 2022, polo que se regula a intervención sectorial vitivinícola, o ISBE, marca un plan estratégico dentro da política agraria común e actualmente está en vigor e establece os tipos de intervención que elixiu cada país. No caso de España, elixiu a reestruturación e reconversión de viñedos, que aquí xa entran axudas para o acondicionamento de muros, que todos os anos se publican, e en Ribeira Sacra se están reorganizando e restablecendo novos muros con estas axudas dentro da reestruturación e reconversión de viñedos. Entran tamén investimentos materiais e inmateriais en instalacións e transformación, que son dentro das bodegas, novo equipamento e obras nas propias bodegas. Entra a colleita en verde, a destilación de subproductos de vinificación e actividades de promoción e comunicación en terceiros países. E motivada polo COVID-19, a Comisión Europea publicou medidas extraordinarias de apoio ao sector vitivinícola. E entre esas medidas estuvo a destilación de crise, unha medida extraordinaria que está entre as escollidas nese ISV, que é a Intervención Sectorial Vitivinícola. Esta medida de destilación de crises, en algún sitio, como na Rioxa, debeuse a menor venta de viño. Pero no caso de Ribeira Sacra, que se pide por primeira vez neste ano, acabase de pedir agora no mes de abril, precisamente o Estado puxos en contacto coas comunidades autónomas e entre elas a propia Comunidade de Galicia pediu a destilación de crise. Está previsto en torno a 2,5 millóns de litros en Galicia, dos que 2 millóns son precisamente en Ribeira Sacra. O propio presidente do Consello Regulador se puxo en contacto cos alcaldes da Ribeira Sacra e cas deputacións, estuvo presente Pilar García Porto a semana pasada. Decíase que hai unha equivocación cando se dice que se está vendendo menos viño tinto en Ribeira Sacra. En realidade, nos anos 20 e 21 vendeuse menos viño e nos anos 23 e 24 houve unha colleita moi superior á de colleitas anteriores, pero o viño que se vendeu foi exactamente o mismo ou incluso un pouco máis ano a ano, sube nun porcentaxe pequeno. Con respecto á comparación que se está facendo ca subvención que se fai nas Illas Canarias, non ten nada que ver co que se pide nesta moción. Aquí nesta moción pídese unha subvención directa e no caso da subvención das Illas Canarias é unha subvención que entra precisamente por insularidade dentro das propostas que o Estado español pode acollerse aos fondos europeos. Na seguinte intervención continuarei explicándovos o tema canario comparado co galego. Moitas gracias. Doña Pilar, segundo turno. Don Luís, xa o vexo vir. É certo, sí, vexo vir. Vou agardar a que vostedes voten, pero a verdade é que o vexo vir. Miren, nós o primeiro que queremos deixar ben claro é o noso absoluto compromiso co sector primario nesta provincia, pero non podemos deixar de evidenciar a falta de respeto, se me permite a palabra, co sector vitivinícola por parte da Xunta de Galicia, e sobre todo na Ribeira Sacra. Vostede recordará tamén como a min aquel plan Ribeira Sacra da Xunta. Daquela eu tamén tuve unha reunión coa Xunta de Galicia. Fun a Santiago e a persona que amablemente me recibiu díxome que o plan que non existía, que era un título, que sumaban 5 liñas de actuación xa existentes en 5 consellerías diferentes e que lles poñían un título. Así é que nunca chegou a publicarse na web da Xunta, ni nunca chegamos a ver ningún tipo de financiación con respecto a ese plan por parte da Xunta de Galicia. Tampouco consultaron nin o comentaron. A mellor cos alcaldes do Partido Popular, si, co resto de alcaldes e, dende logo, coa Diputación non. Logo tamén vemos como hai esforzos, como as axudas do Xera para o emprego da madeira na construcción, que apenas 6 meses despois, en abril de 2024, a Xunta de Galicia anunciou que desaparecían. Sin comentarios, ese é un modus operandi da Xunta, anuncia e non fai. E nos orzamentos territorializados para o ano 2024 para a provincia de Lugo non hai accións específicas da Consellería do Medio Rural, aínda tendo en conta esas dúas situacións que coinciden, que son as que falábamos outro día na reunión, que foi unha
baixada nas ventas a causa da COVID, que logo produciu un exceso de almacenamento da produción porque houve unha colleita moi boa no ano seguinte. A Xunta de Galicia está para dar solucións, señor Guitián. Eu agradezcolle moito que nos faga este recopilatorio das normas de Europa e todo o demais, pero dígolle que o vexo vir porque vostede auguro que votarán abstención ou que votarán en contra ou en todo caso votarán a favor para quedar ben coa xente, pero vennos a decir que a Xunta de Galicia unha vez máis non ten por qué, non ten competencias, non ten motivos para axudar. Sin embargo, na moción que vostedes traen e que debatiremos máis adiante, sí que lle din a Diputación de Lugo que precisamente non ten competencias sobre o medio rural nin a ordenación do territorio, que sí que ten que dar as axudas. Esa é a fórmula de traballar do Partido Popular, absolutamente populista, como esas axudas de 100 euros que dá vostede no seu concello, que aí sí que quere estar para facer amigos á hora de que vayan a pronunciarse nas furnas, pero en todo caso, eu o que teño claro é que é necesario axudas puntuais, son necesarias axudas puntuais, cando os viticultores neste caso así non lo reclaman, como fixeron outro día na reunión. Gracias, señor Porto. Don Mariel, segundo turno. Ben, señores do PP, deixen de encargar máis plans estratégicos e póñanse a traballar no territorio axudando a xente que desenvolve a súa actividade no rural. A posición do Bloque Nacionalista Galego no sector vitivinícola e por extensión na denominación de orixe Ribeira Sacra é clara. Póñolles deberes para trasladar á Xunta de Galicia. É fundamental que os viticultores e viticultoras teñan contratos de recollida da uva. Isto non o di o BNG, só, dio a lei. Neste momento hai moitos viticultores sen el. É necesario recuperar mecanismos de interlocución como a Mesa do Viño para o establecemento dos prezos. Na actualidade, os grandes adegueiros siguen fixando os prezos, non os viticultores. Débese garantir a recollida de toda a uva a prezos dignos. Para isto hai mecanismos de autorregulación, como as axudas á poda en verde, se reduce o rendemento de produción, o que significaría ata un 25% do rendemento desa produción, e isto non se xestionou ata agora. Debe desenvolverse a lei da cadea alimentaria para garantir que non se produzan as perdas no sector do viño de Galicia. A destilación da crise é unha medida excepcional que debe tratar de evitarse sempre e que, ademais, evidencia unha carencia total de previsión e de programación e que invalida calquera plan que tiveran deseñado por incapacidade executiva de xestión sobre o mesmo. A Ribeira Sacra ten un problema de relevo xeracional para o que serían necesarias medidas extraordinarias cunha certa continuidade no tempo. Precisamos que a orde de axudas para as incorporacións de mozos e mozas á actividade agraria e dos plans de mellora recollan na súa norma complementaria os módulos de investimento necesarios que recoñezan a especificidade das condicións produtivas en zonas onde se desenvolve a viticultura heroica, como é o caso da denominación de orixe da Ribeira Sacra. É imprescindible desenvolver campañas de promoción da calidade diferenciada do viño da Ribeira Sacra que permitan achegarnos a cifras de ventas e comercialización próximas ao ano da pandemia. De feito, teñen sen desenvolver unha das figuras de recollidas no seu plan estratégico, a marca Viños de Galicia, que pretendían integrar dentro do selo Galicia Calidade. E, por último, faise necesario establecer unha comisión interdisciplinar que aborde o cambio climático como factor condicionante clave no futuro, na que se dé acollida ao sector da investigación arredor do viño e o asesoramento agronómico. Como ven, traballo por facer a Xunta de Galicia ten moito. É o momento de apoiar este sector antes de que sexa tarde. Moitas grazas. Moitas gracias, don Ariel. Señor Guitián, segundo turno. Sí. En todo o Estado non existe ningún tipo de axuda directa a viñedos en bancais que dependan das propias comunidades autónomas. No caso da comunidade insular, trátase de unha subvención a través de fondos europeos, é dicir, a comparación que se fai no escrito non ten nada que ver. É dicir, nas Illas Canarias son axudas extraordinarias reguladas por un regulamento do Parlamento e do Consello Europeo de 13 de marzo de 2013, polo que se establecen medidas específicas no sector agrícola en favor de rexións
uniperiféricas da Unión. As mesmas que hai en Canarias, hai nas en Azores, pero son con cargo a fondos europeos, non con cargos á comunidade. Este ano, con cargo a esas axudas europeas, a Comunidade Autónoma Canaria é certo que sacou axudas, producións vitícolas con seguro hasta 2.500 euros e sin seguro hasta 2.300 euros. Pero, repito, non existe ningunha axuda directa no Estado español con cargo a fondos propios da comunidade. Ustedes ponen aquí o exemplo de Canarias e falan de 2.300 euros por hectárea e piden na moción un mínimo de 5.000 euros por hectárea. A hora de pedir, eu estaría encantado, tendo en conta, ademais, que Sober conta co 60% dos viñedos de Ribeira Sacra que reúnen os requisitos dos que fala a moción de viticultura heroica, é dicir, o 30% de desnivel e muros de pedra, conta Sober co 60% do total da Ribeira Sacra. En vez de 5, que sean 10. Para min sería moito mellor. Eu anticipo que, a pesares de que ningunha comunidade española otorga axudas directas para o cultivo de viñedo, en Bacais a Xunta de Galicia ten un estudo dende fai meses, non saiu ahora mismo, para sacar adiante unha línea neste senso. E vai haber axudas directas, seguro de todo. O apoio á viticultura da Ribeira Sacra e a Ribeira Sacra en xeral, dende a Xunta está máis que demostrado. A candidatura a Patrimonio Mundial é unha aposta firme. A retirada estratégica que se fixo no ano 2021, algo habitual, foi en consenso co Estado. Todas as candidaturas que se aprobaron últimamente en España fixeron o mismo. É dicir, todas diron un paso a un lado. No caso de Ribeira Sacra, agora mesmo é a única candidatura firme que ten o Estado español para sacar adiante, porque esta semana pasada, ou fai 15 días, a candidatura de Andalucía tamén diu un paso a un lado. É dicir, agora mesmo Ribeira Sacra é a única candidatura que ten España pendiente, e xa lle digo, dende a Xunta de Galicia o apoio a Ribeira Sacra é completamente firme e vai haber axudas directas aos viñedos en Bancailes similares ás que existen agora mesmo en outros países de Europa. Moitas gracias, señor Guitián. Turno de peche, doña Pilar. Pois alégrame moito sabelo, señor Guitián. A verdade é que está ben que a Xunta de Galicia escoite as propostas que se lle fan dende o sector e dende outros grupos políticos e acceda a esas axudas directas, porque a cuestión é ben clara. Pode facelo ou non? Pode. Ten ou non fondos propios e fondos europeos para facelo? Ten. Por último, queren facelo se teñen o estudio feito que agardan, que o tramiten xa. É agora cando fai falta, non cando este superado o problema. Polo tanto, eu entendo que, ademais, con ese coñecemento que ten vostede por enriba do que outras administracións temos sobre o que vai a facer a Xunta de Galicia, ademais da traslado vostede, como se fora o representante da Xunta de Galicia, neste pleno desas axudas, pois agardamos que efectivamente se produzca canto antes e que vostedes voten a favor desta moción, posto que xa está o compromiso adquirido. Mire, con respecto a esa retirada estratégica da Xunta, home, retirada estratégica é dulcificalo moito. Gracias. Daba vergüenza. Gracias, señora Porto. Rematado o debate desta iniciativa, sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 12, non hai votos en contra, 12 abstencións, queda, por tanto, aprobada esta proposta. Pasamos ao punto número 5, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista reclamando á Xunta medidas para acondicionar a estrada LU 170 entre Parga e Cabreiros no Concello de Xermade. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría, con abstención dos señores deputados don Demetrio Salgueiro Rapa, don José Pardo Lombao e don José María Fernández Vázquez, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e leválo a pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa ten a palabra don Pablo Rivera. Moi bo día, señor presidente, señoras e señores deputados, medios de comunicación, tamén dar a benvida os membros do Goberno Municipal de Xermade que hoxe nos acompañan. Falar desta moción que trae aquí o Grupo Provincial Socialista
é falar de algo que bautizou xa fai uns anos nunha crónica o xornalista Chairego como a estrada sempre esquecida, non? Para facer referencia a esa estrada autonómica da Xunta de Galicia, a Luz 170 que une Momán con Cabreiros. Podía ser ese título perfectamente un título de algún conto do Gran Castelao, pero nada máis lonxe da realidade para describir a situación na que, despois de máis de 2 décadas, se atopa a estrada, como digo, autonómica, que vertebra o concello de Xermade despois de todo ese tempo, non? Unha estrada que, ademais de ser importante para o propio concello, como decía, tamén na súa parte intermedia se atopa o polígono industrial, unha estrada con moitísimas curvas, con trazado moi complexo, con pontes moi estreitas e como moitos tamén trataron de definila no seu momento, estamos a falar dunha estrada indigna para ter a consideración de estrada autonómica. Atrasos constantes, incumprimentos nas promesas unha e outra vez, reparacións parciais con fins claramente electoralistas son unha clara mostra do abandono ao que está sometido esa estrada. Ademais, isto non é que o diga o Grupo Provincial Socialista, que, como xa decía, trouxemos esta moción no ano 2016 e, desgraciadamente, nos vemos na obriga de volver a traer no ano 2024 porque as cousas, desgraciadamente, pouco teñen cambiado. O dixo tamén o exalcalde do Partido Popular, Tomás Rodríguez, que cando lle deixou a alcaldía lle preguntaban tamén nunha crónica que era o que máis votaba de menos ou que había deixado sen facer no seu mandato, pois precisamente dixo que o que máis lle doía fora non poder haber amañado a Luz 170, o seu propio alcalde do Partido Popular, porque non é unha estrada menor, é unha estrada que une ca AG64, Ferrol con Vilalba, que sale ao A6 tamén, unindo a zona sur, unha zona de certa importancia. E aquí recórdolles que o señor Balseiro, que agora cambiou os aires provincianos por os aires da capitalidade, ou a señora Etel Vázquez, que cambiou a consellería por a mesa do Parlamento, xa no seu día, nesa propia institución, se comprometeran públicamente, o poden ver se queren, a facer un investimento de preto de 6 millóns de euros para facer fronte á reparación integral desta estrada. Eso, como ven sendo habitual, pois non se produce. Xa estamos acostumados. Pero o ton desta moción é constructivo, porque é unha necesidade boa para ese concello, é unha necesidade para o desenvolvemento rural, teñe unha oportunidade única para manifestar o seu compromiso real co rural, porque Xermade é precisamente un concello rural que ten un polígono industrial na zona intermedia, no que viaxen autobuses escolares, no que a seguridade da vía non está garantizada, e, polo tanto, pois eu quero tenderlles nesta ocasión a man ao Partido Popular para que apoyen esta iniciativa que xa, insisto, apoyaron no 2016, que xa trouxemos en repetidas ocasións e que considero que é importante apoiar de cara o Concello de Xermade, neste caso, é unha vía que vertebra parte desta provincia, co cal considero relevante. Ademais deso, pois, espero que non fagan como cos incumprimentos constantes da Rolda Leste, que precisamente acaba de decir a Xunta de Galicia que ten que someter outra vez a renovar o estudio de impacto ambiental, acaba de decirlo agora mesmo, o cal lle dá razón o presidente e a Deputación de Lugo nas súas alegacións, porque caducou, así nos vai, que non pase como decía con esa Ronda Leste, que non pase como pasou ca Luz 651 de Folgoso do Caurel, que non pase como Porto Seco de Monforte. O que lles pido é un compromiso firme, unha man tendida para sacar adiante unha estrada que, insisto, é fundamental, é de recibo que esa estrada autonómica este á altura dunha administración como a Xunta de Galicia, se realmente apostan por ese firme compromiso neste mandato co rural, creo que hoxe teñen unha oportunidade única para poder demostrarlo. Moitas gracias, señor Rivera. Por o Grupo Popular ten a palabra don Armando Castosa.
presidente, señoras e señores diputados e diputadas, medios de comunicación, a todos e todas moi bo día. Ahora sí me toca o uso da palabra. Antes tería hoy bastante complicado porque para falar da Ribeira Sacra e da viticultura heroica, que é mellor que o meu compañeiro Luís, alcalde de Sober, que aparte de defender e promover os viños aos compañeros, cando nos xuntamos e queremos tomar algún viño, xamais nos deixa tomar outro que non sexa o da Ribeira Sacra. Pero agora vamos con temas de outra comarca, da comarca chairega, da comarca da Terra Chá, e co acondicionamento da Estrada Lugo 170 que promove esta moción presentada polo Grupo Socialista. Quero darlle a benvida, ainda que non os vexo, e agradecerles tamén a súa asistencia, como dixo o deputado, señor compañeiro Pablo Rivera, a xente que este de Xermade en este pleno, porque me imagino que estarán por aquí pola parte de atrás da bancada popular. En primeiro lugar, eu quero agradecer ao meu grupo, ao Grupo Provincial Popular, o apoio que xa lles anuncio que se vai prestar a esta moción, e o apoio ao impulso das obras de mellora da Estrada Lugo 170 no seu trazado Lugo-Cabreiros, ou Momán-Cabreiros ou Momán-Xermade. Se isto fora únicamente o que propoñería a moción, creo que xa podríamos parar aquí e non habría máis nada que falar. Habría un consenso unánime e poderíamos xa irnos directamente a votar. Pero claro, a veces o que, digamos, distorsiona un tanto os acordos e as mocións son a exposición de motivos. En canto á exposición de motivos que presenta o Grupo Socialista nesta moción, eu teño que facer cando menos unha serie de consideracións, porque ni moito menos estou de acordo con elas, e hai expresións desafortunadas, unhas excesivas e outras, en todo caso, fora de lugar. Efectivamente, fala dun artículo dun coñecido periodista lucense, ao que dende aquí lle mando un saludo, porque me une con el un bo afecto, aparte que fixo a súa vida profesional durante bastantes anos na comarca da Terra Chá. Imagínome que será o mismo artículo e imagínome que será o mismo periodista, cando nesa ocasión titulou A estrada sempre esquecida, aínda que lo titulaba en castelán La carretera sempre olvidada. Tamén facía referencia en este artículo este coñecido periodista ao arranxo desta mesma carretera na zona de Trasparga a Momán, cunha inversión de 8 millóns de euros, que efectivamente se puxo en marcha con goberno do Partido Popular no ano 2004. Facía referencia á autovía Ferrol-Vilalba, unha infraestructura importantísima apoiada e promovida tamén por un goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia, e facía referencia tamén a unhas obras de enlace entre Cabreiros e precisamente unha a rotonda que une en Cabreiros a autovía Ferrol-Vilalba con Xermade. Menciona na exposición o Grupo Socialista ao exalcalde Tomás Rodríguez, que efectivamente desempeñou o seu cargo de alcalde dende o 2003 ao 2015, alcalde de Xermade, por certo, un extraordinario alcalde de Xermade, onde levou adiante moitas actuacións para o desenvolvemento do seu concello. E, efectivamente, en esa entrevista falaba dun mal recordo. Como a todos os alcaldes, cando o teñen que deixar ou se retiran, pois sempre lles quedan cousas que facer, e unha delas, Tomás Rodríguez, en esa entrevista, unha das que mencionaba, era o arranxo na súa totalidade desta Lugo 170. Pero eu, que é compañeiro e amigo, e teño estado moitas ocasións con Tomás Rodríguez, a min tenme personalmente mencionado que outros moitos peores recordos que tiña na súa época de alcalde, como a escasa ou nula atención da Diputación Provincial coas vías provinciales do seu concello. Por certo, un concello que ten nada máis e nada menos que 19 vías de titularidade provincial con 73 kilómetros, un dos concellos deste
extensión con máis kilómetros e con máis carreteras no ámbito provincial. Mencionaba tamén, e non me vai chegar o tempo, o señor Rodríguez a escaso e nulo apoio da Deputación Provincial en canto a convenios, planes, etc., e axudas da Deputación Provincial co Concello de Xermade. Gracias, señor Castosa. Por o grupo do BNG ten unha palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Moi bo día, señoras e señores deputados, persoas da prensa e demais público que nos acompaña. Ben, aunque ao final se liou un pouco o señor Castosa, entendo que van a apoiar a moción, non? Eu casi o daba por feito porque, bueno, podemos definir como expertos en fiscalización de baches e eu non quería ser mal pensado e pensar que só lle molestan os baches que non teñen que ver ca Xunta de Galiza. Non vostede tanto, pero si o seu portavoz, que pouco máis que é enxeñeiro de camiños, que lle gusta moito facer esa política. Polo tanto, eu, cando estaba preparando esta moción, daba por feito que iba a ter o apoio do Partido Popular, porque a veces non o fan, pero alégrome de que teñan esa coherencia. E eu cagardo, que tamén o dicía o señor Rivera na súa exposición, que non sea unha nova treta. E digo nova treta porque, bueno, tamén preparando a moción, os artigos de prensa falando de as protestas veciñais e dos anuncios da Xunta de Galiza de melloras desta estrada remontanse a moitos anos atrás. Hai tamén un acordo plenario do ano 16. Polo tanto, bueno, esperamos que este voto afirmativo do Partido Popular non sea só pasar este día e non dar a cara contra os veciños de Xermade, senón, bueno, que haxa esa voluntade da Xunta de Galiza e se leven a cabo esas obras, porque é o interese deste tipo de mocións. Polo tanto, tamén, bueno, na súa intervención o señor Castosa tamén poñía sobre a mesa algo que temos dito moitas veces, e non só no Concello de Xermade. As vías provinciales teñen unha extensión moi importante e iso, pois, moitas veces dificulta que estean todas como nos gustaría estar por ser o orzamento limitado. En cambio, bueno, Xunta de Galiza en Lugo ten unha extensión de estradas moito menor que o da Diputación e tampouco ten para presumir as súas vías. Polo tanto, é un toque de atención tamén para cando fan esa política denominada do bache, que tamén miren para as vías de titularidade autonómica. Pero eu que alégrome de que aquí vaya a salir unha votación unánime, e xa digo, o cagardo é que non sea unha cortina de fume ou unha nova treta para contentar os veciños daquela zona e que despois non se fagan as obras. Gracias, don Efrén. Señor Rivera, segundo turno. A ver, dixo que non lle gustaba a exposición de motivos. Eu non me quedou claro que é o que non lle gusta a exposición de motivos. Bueno, despois o mellor mo di, pero eu creo que, home, a moción neste caso pois está bastante ben redactada, non se mete con ninguén, non di nada que o cronista oficial da Chaira pois non dixera, recolle pois notas de prensa. Pero bueno, a ver se lle vai pasar como o cura Patiño, que cando se metía cas nosas estradas, ben que se rían de nós. E agora que só se mete cas da Xunta porque arreglamos a de Momán as Pontes con 1,7 millóns de euros, agora xa, caramba, agora xa non gusta tanto, claro. Pero bueno, a ver, non pasa nada, eu digo en tono constructivo, tendendo a man, volvo a repetir, claro, home, a ver, eu entendo que non hai alcalde malo tampouco, o sea, todos os alcaldes son mellores ou peores, pero malos tampouco hai ningún. Evidentemente, pois o alcalde actual, Roberto, que foi compañeiro aquí, un gran compañeiro, por certo, no anterior mandato, pois que yo pediu a Feijóo 20.000 veces, yo pediu a Rueda, siga aí home que así é incisivo a súa maneira, porque é unha persona cordial e con bon ton, pero lle pide que, por favor, atenda unha demanda que eu creo que é boa para toda a comarca, evidentemente para o seu concello, como lle decía, unha estrada que vertebra a totalidade
do Concello de Xermade. É certo que hai un trozo arranxado que tamén se di aí ata Trasparga, pero, bueno, despois o resto dos trozos ata o final a Cabreiros, pois é unha carretera, como decía, con moitas curvas, moi complexa, que aparte ten na súa zona intermedia un polígono industrial, o que dificulta que os transportes especiais teñan dificultades ou nin tan siquiera podan transitar por esa estrada. Estamos a falar dunha estrada autonómica, non estamos a falar dunha estrada de outras características e, polo tanto, probablemente sexa a estrada destas características en peor estado que hai na provincia de Lugo, tendo en conta que vostedes só teñen 1000 kilómetros na provincia e que destinan o 2,5% do presuposto da Consellería de Infraestructuras á provincia de Lugo, é dicir, 13 millóns, pois, bueno, un esforciño ahora, sen presa, pero sen pausa, eu creo que o poden facer, non? Polos veciños de Xermade, por o ben desta provincia, creo que poden esforzarse un pouco máis, impulsar, que é o único que decimos na provincia, pois onde sexa, onde consideren, as institucións nas que gobernan, porque é a súa obriga, non? Parece que nunca están obrigados a nada, de que cando tremos aquí unha moción, pois isto non vai con vostedes, pero o seu partido é o que goberna a Xunta de Galicia, é o que ten precisamente a competencia nesa estrada Luz 170 que une Momán con Cabreiros, na que xa fixeron actuacións, na que, bueno, pois teñen que asumir ese compromiso. Nós o que pedimos é que se impulse unha rehabilitación integral de todo firme na Luz 170 que une Momán con Cabreiros. Muchas gracias, señor Rivera. Señor Castoso, segundo turno. Sí, intentarei rapidamente dar resposta a tantas e tantas cuestións que se plantexan nesta moción. Señor Efrén Castro, empezaba a súa intervención dicindo que non sabía se íbamos a votar a favor ou non. Eu creo que foi o primeiro que dixen cando iniciei a miña intervención. Despois dice que me liei, pois eu creo que, máis que liarme, puiden liarme de alguna maneira, pero estaba dando resposta a cousas que se plantexan na propia moción. Señor Pablo Rivera, agradezcolle o seu tono e a súa proposta construtiva en canto a esta moción. É certo que dice que parece que hai algunhas cousas que me molestan das que se verten no texto da moción. Aquí fala de nomes propios, fala de que dous parlamentarios lucenses, Sandra Vázquez e José Manuel Balseiro, fixeron teatrillo cando presentan unha pregunta no Parlamento de Galicia con respecto a esta carretera. Eu creo que en todos os parlamentos, no Estado español, en calquera parlamento de comunidade autónoma, todos os grupos parlamentarios, todos os grupos políticos presentan preguntas, esteñan na oposición ou esteñan no goberno, e por iso non hai que calificalos de teatrillo. En definitiva, para rematar moi rápido, eu creo que quero dicirles que oxalá o Grupo Provincial Socialista tiveran a mesma sensibilidade que ten a Xunta de Galicia en canto ao acondicionamento das estradas da nosa provincia. Eu, no meu entorno inmediato, o ano pasado, voulles a mencionar 3 carreteras que se arranxaron, que vertebran a provincia, que vertebran fundamentalmente a comarca da Terra Chá. A Lugo 111, a Lugo 113, a Lugo 120, que son carreteras de Rozas a Badín, de Vilalba a Meira, de Rábade, Moncelo. Son unhas carreteras importantísimas para a provincia e para a comarca. Pero eu, que ando algo pola provincia de Lugo, cada vez que circulo por unha carretera de ámbito autonómica, vexo as que están en perfecto estado. Eu quería poñelas en contraposición, como teñen as carreteras o Estado español ou como teñen as carreteras mesmo a Deputación Provincial. Falaba antes da carretera Momán-As Pontes. Unha carretera que prometeron a bombo e platillo o señor Besteiro e o señor González Formoso no ano 2015 que se iba a arranxar de forma inmediata. Creo que se acabou o último tramo o outro día, comentáronme que asistira o presidente a inauguración do último tramo fai 15 días e creo que o primeiro tramo que se empezou a facer xa necesita outra reforma. En definitiva, o Partido Popular, en base a isto, quere presentar, o Grupo Provincial Popular, unha engádega in voce para que o equipo de goberno provincial impulse tamén as obras de mellora integral de firme, cunetas e señalización na totalidade do trazado das vías de titularidade provincial ao seu paso pola comarca de Terra Chá para garantir
a seguridade dos veciños e veciñas de Lugo e fundamentalmente da comarca Terra Chá, insistindo o noso total apoio, Señor Castosa, rematou o seu o tempo. noso absoluto apoio á moción e ao arranxo de Lugo 170 e Mamán Xermate. Moitas Quite os gracias. párrafos que non valen así de nada e xa está, se acabou. Non, era para reafirmar o apoio ao arranxo destas... Moi ben, moi ben. Digo que había acabado o seu tempo facía un rato e que se lle quitar líneas que non din moito, pois xa está, xa arregla. E a mí xa me extrañaba cando me deron os datos, que evidentemente era un erro, xa me extrañaba que usted levar o tema da Ribeira Sacra, porque digo, como non se plantara algunha cepa ali na lagoa, pois xa, dicía eu, pero tiña un malo dato, tiña un malo dato. Bueno, así que, disculpen. Bueno, por rematado, bueno, queda o turno de peche do señor Rivera. Perdón. Ao final, ves, a Ribeira Sacra ten ese poder, se que queda ahora o turno de don Efrén. Grazas, señor presidente. Bueno, eu moi brevemente, porque eu creo que está debatido e, ademais, vai salir por unanimidade, pero sí, hai cousas, señor Castosa, que lles ofenda que un grupo parlamentar que apoia un goberno faga preguntas sobre se van a arreglar unha carretera. Eu creo que teatrillo é unha forma amable de definir o que é eso nun parlamento. Claro, eu creo que eso, que lles ofende eso, eu creo que na moción do Grupo Socialista utilizaron un termo amable. E despois, bueno, cando falamos das exigencias, incluso, xa decía, levan protestas dos veciños, eu que puden buscar na prensa sobre uns 10 anos protestando por o estado desta... Bueno, se eso lles parece que o que debe facer unha administración, pois direi ao presidente que tampouco se apure tanto cando ven unha moción do Partido Popular, porque según eles 10 anos é o prazo razonable para arreglar unha estrada. Por lo tanto, a veces, cando se dicen cousas, pois tamén hai que poñerse na pel dos outros. Pero, bueno, como decía, eu creo que o importante é que salga por unanimidade, porque é unha estrada moi importante para toda a zona, e non só que salga o apoio daqui, senón pois que o goberno autonómico leva a cabo esas obras o antes posible. Moitas gracias, don Efrén. Ahora sí, señor Rivera, turno de peche. Sí, a ver, evidentemente a proposta in voce de Engádega non a vamos a aceptar porque se veu a falar da luz 170, de algo moi concreto e moi claro. Agradezo a proposta, non dubido da súa boa intención para apoiar esta moción, pero eu, que lles quede claro, eu nunca lles vou a decir unha mentira, nunca, nin a vostedes nin ao Partido Popular. Outra cousa é que non lles gusto o que digo, pero isto que dixo o señor Balseiro e a señora Etel Vázquez de que iba a meter 6 millóns de euros está registrado na sesión na acta de sesión do Parlamento galego. Entón, bueno, pois nós o que queremos é que se impulse esa estrada dunha vez por todas. E claro, mete a Diputación por o medio, pero mire, solo en datos, o sea, o orzamento da Consellería de Infraestructuras é de 508 millóns de euros. E ten 4.000 kilómetros menos de carreteras na provincia de Lugo que ten a Diputación. Por lo tanto, pois é matemática pura e dura. É dicir, inviste nesta provincia o 2,5%. Entón, porque inviste un pouquiño máis, esos 6 millóns de euros, pois, viñanos moi ben. Viñalle moi ben o Concello de Xermade, viñalle moi ben o comarca da Terra Chá. Moitas gracias. Moitas gracias. Sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 24, non hai en contra nin abstencións, queda, por tanto, aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 6, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG para solicitar á Xunta de Galicia modificar a Lei 6 de 2007 de Portos de Galicia para eximir os concellos e entidades sen ánimo de lucro do pago pola utilización dos terreos portuarios. Ditamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Demetrio Salgueiro Rapa, don José Pardo Lombao e don José María Fernández Vázquez, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa, ten a palabra don Daniel García. Moitas grazas, señor presidente.
Dende o Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego traemos esta moción ao Pleno Provincial da Deputación de Lugo demandándolle a Portos de Galicia que exima aos concellos e entidades sen ánimo de lucro do pago pola utilización dos terreos portuarios. A tributación sobre este tipo de actividades non lucrativas supón para os concellos da comarca da Mariña de Lugo unha carga máis para as súas arcas e unha carga moi importante, xa que os concellos están nestes momentos asumindo os custes derivados da asunción de moitas competencias impropias, por desidia ou inanición por parte do Goberno do PP ao fronte da Xunta de Galicia. En este caso, o que nos ocupa é unha administración autonómica a que se beneficia polo cobro de tasas pola realización de actividades, ben sexan organizadas por os propios concellos ou por entidades e asociacións sin ánimo de lucro, asociacións, colectivos ou entidades que representan a veciñanza local e que realizan estas actividades de carácter educativa, deportiva, cultural ou outros eidos non lucrativos, como todos sabemos. A vida social e as diferentes actividades lúdicas nos povos costeiros realizanse de cara ao mar. Dende hai moitos anos, dende hai séculos, realízanse en espazos públicos. Estas actividades e, polo tanto, as asociacións que hai detrás delas están en serio perigo de desaparecer. Eses espazos que eran tamén zona de descarga de pesca e mercadorías, esas zonas que agora son competencia do ente público Portos de Galicia, que legitimamente establecen tasas para o cobro pola actividade portuaria, que lóxicamente é necesario que o fagan, porque é a administración responsable do mantemento dos servizos ofertados dentro do seu marco competencial. Mantemento, limpeza, reparacións, suministros, etc. Pero creemos que é necesario descargar a concellos e asociacións dese pago que xa están realizando actividades porque están realizando actividades que dinamizan os povos costeiros e axudan a manter así a poboación. Os diferentes tipos de tarifas establecidos por Portos de Galicia, para quen as descoñeza, pois son as seguintes: tarifas por servizos xerais, a X1 regula a entrada e estadía de barcos, a X2 o atraque, a X3 a mercadorías e pasaxeiros, a X4 a pesca fresca, a X5 a embarcacións deportivas e de lecer, a X6 a os servizos de recepción de refugallos xerados por buques. As tarifas por servizos específicos regulan a E1 guindastres, a E2 almacenaxe locais e edificios, a E3 o fornecemento e a E4 servizos diversos. Por último, as tarifas portuarias polo exercicio de actividades comerciais, industriais e de servicios, por un lado, regulan a actividade portuaria e, por outro lado, as actividades auxiliares non estritamente portuarias. Insistimos con esta moción que é preciso que exista unha tarifación por servizos. Creo que estamos todos de acordo que é imprescindible a recaudación. Pero no caso do Concello e entidades sin ánimo de lucro entendemos que se debe establecer unha excepción e por este motivo solicitamos no presente pleno a eliminación deste tipo de tasas establecido por Portos de Galicia para as actividades realizadas polos concellos e asociacións nos terreos xestionados polas autoridades portuarias de Galicia. Creo que é unha moción de sentido común e espero que dentro do Partido Popular apoien estas demandas á Xunta de Galicia. Moitas grazas. Moitas gracias, don Daniel. Por o Grupo Popular ten agora a palabra don Demetrio Salgueiro. Gracias, señor presidente. Bos días a todos e a todas. Bueno, anticipo o voto en contra do noso grupo, non por un tema de falta de interese ou de estar de acordo ou non co que se solicita nesta moción, sino por un tema estritamente de competencias, non é nin o foro, nin o lugar, nin a forma, e ademais sería atentar contra a legalidade establecida, pedir que o ente público Portos de Galicia ou a Xunta deixen de aplicar estas tasas que legalmente están aprobadas e está rexida por unha lei de tasas aprobada no Parlamento de Galicia, que é precisamente onde habería que solicitar isto no seu momento. A actividade de Portos de Galicia
como digo, está rexida por estas tasas que non son un xuro, non son un imposto con o cal non se pode establecer como tributación, senón que son unha tasa por servicio de uso privativo de solo público. A responsabilidade de Portos de Galicia ten que ver co sector do mar, a quen se debe é, sobre todo, un sector que goza de moitas exencións e bonificacións a estas tasas. As tasas marítimas, e de feito con estas tasas o que sirven é precisamente para mellorar as infraestructuras portuarias e para mellorar tamén os servicios que dá Portos precisamente á xente do mar a quen se debe e para no que revirten as tasas que se cobran. En este caso, pois é importante ter en conta o principio de equilibrio orzamentario, que os ingresos que recibe Portos pois deben cubrir eses gastos, pero, repito, o tema é fundamentalmente de legalidade. A lei de tasas, como digo, ten numerosas bonificacións orientadas a protexer a actividade portuaria, entre elas a actividade profesional, a náutica, as administracións públicas que están exentas de pago cando non hai actividade económica, a actividade comercial, as embarcacións tradicionais, os sistemas de xestión da calidade e medio ambiente, a entidades do terceiro sector, como, por exemplo, a Cruz Vermella. As cantidades das que se falan na moción son correctas, pero esta recaudación de 2,9 millóns de euros fai referencia á recaudación tanto que se recauda pola E2, que grava a celebración de festas e mercadiños, como a recaudación por vía de canon, autorizacións e concesións, nos que non só están recollidas as cantidades que se recaudan dos concellos, sino tamén de outras actividades. E respecto á reversión de terreos, que é algo que sería o máis importante a tratar aquí, que na emenda de engade que acabo de ver presentada polo Partido Socialista se fai referencia a ela, pois é o máis importante, non? Dende a Consellería do Mar vense traballando dende a pasada legislatura nun procedimento global para revertir a Administración Xeral do Estado os terreos de portos que non son necesarios, que teñen declarada a súa innecesariedade. Despois dun traballo de consulta aos propios concellos tamén e a Federación Galega de Municipios e Provincias, como digo, neste momento estáse traballando nesa reversión e despois haberá que os concellos terán que falar coa Administración Xeral do Estado para que lle cedan eses terreos aos propios concellos, ou senón sería con quen terían que falar das tasas por uso deses espacios. Entón, hai o firme compromiso da Xunta de Galicia de avanzar nesa reversión dos terreos e todos estamos de acordo en que así se faga e que se cumpla ese acordo alcanzado pola FEGAM. Respecto ás cantidades que reflexa a moción, no Concello de Burela e no Concello de Foz, que principalmente serían os máis afectados por isto, en canto ao Concello de Burela, pola tarifa E2, que son as tarifas de feiras e mercados, recaudáronse no ano 2022 9.200 euros e o resto foron por canons, autorizacións e concesións que supuxeron 2.800 euros. E no Concello de Foz a cifra non cadra coa cifra proporcionada por Portos de Galicia, xa que consta unha cantidad de 68.000 euros, donde se citan aquí 120.000 que non sabemos moi ben de onde salen. En este caso, pola E2 foron 47.600 euros. Tamén consta algunha actividade, como por exemplo a Asociación Protectora de Animais, dos que non consta que haxa ningunha solicitude nin autorización para a súa instalación. O resto falaré na segunda intervención. Gracias. Muchas gracias, señor Salgueiro. Por el Grupo Socialista tengo la palabra don Francisco Cajoto. Gracias, presidente. Bo día a todos os diputados e medios. Bueno, eu a verdade que quedo un poquinho abraiado, señor Demetrio, compañeiro tamén alcalde Mariñán, porque o que estamos soportando os concellos, os municipios da costa con estas tasas é evidente, non? O que está a desenvolver a nivel xeral a Administración Autonómica non é só que teñamos que asumir competencias impropias da Xunta de Galicia, sino que nos sobrecargan de tasas
todos os días os concellos. E estamos a falar, e por iso facemos esa emenda de engádega, está a falar vostede do compromiso da Xunta de Galicia en cumprir un acordo que asinou coa FEGAM en setembro do ano 2021. Setembro do ano 2021. É un acordo que é simplemente para cumplir a legislación vixente, a parte do que transmite o compañeiro do BNG, que teño que dicir que esta moción moi ben acaída, con modificación da Lei de Portos. A Lei 22/1988 do 28 de xullo de Costas é o marco xurídico que define a protección e a utilización do dominio público marítimo terrestre, especialmente a ribeira do mar, onde están os portos. Os portos están na ribeira do mar. Ben, no artigo 50 determínase o que acontece cando o espacio adscrito xa non é utilizado para un fin portuario. Sabe vostede o que acontece nos portos da Mariña, en concreto podo lle falar o do concello que teño a honra de presidir, que é o caso do concello de Foz, no que, tristemente, a actividade portuaria vai esmorecendo, e máis, coa falta de compromiso, porque hai un dragado que se sigue prometendo, ora botarán a culpa a Costas, non? Pero ano tras ano vamos retrasando unha ampliación do outro porto como é o Porto Chico que nunca chega, non? Pero o certo é que a actividade portuaria vai esmorecendo. E o artigo 50 da Lei de Costas di que os bens de dominio público marítimo terrestre adscritos a unha comunidade autónoma que non sexan utilizados para o cumprimento dos fins aos que se adscribiran, quere dicir que xa non teñen un uso portuario, segundo os artigos 131 e 149 da Constitución, revertirán ao Estado. Co cal, a Xunta estáos utilizando, Portos de Galicia estáos utilizando de forma fraudulenta. Está a cobrar unhas tasas de forma fraudulenta, porque eses espacios portuarios xa non teñen un uso portuario, senón que debería devolvelos a Xunta ao Estado. E por iso, a FEGAM, a Federación Galega de Municipios e Provincias, por certo, a Diputación, que é o Concello dos Concellos, tamén representa os municipios e tamén os de costa, por iso se trae esta moción aquí. Ese acordo fixo un mecanismo para que eses terreos revertiran ao Estado e, unha vez devoltos ao Estado, os concellos, unha vez desafectados, recibiran a cesión, que ten carácter gratuito segundo a lei. Despois non teníamos que pagar nada. Que é o que pasa aquí? Pois que desde o ano 2021 os concellos tiñamos ata o 15 de outubro para presentar a proposta de terreos que queríamos que fosen desafectados, pois non lle interesa a Xunta de Galicia. Interésalle seguir cobrando as tasas, unhas cantidades importantísimas. Entendo que interésalle que ese diñeiro que pagamos os concellos mariñaos revirtan noutras inversións, noutros portos de Galicia. Por exemplo, digo eu que en Sanxenxo ou en Porto Novo terá moito máis interese que nos portos do norte de Lugo, moito máis interese. Son 2 anos e medio e Portos de Galicia sigue sin resolver o primeiro dos trámites que tiña que facer, que lle digo de forma literal como é: valoración de Portos de Galicia da solicitude presentada polo Concello e elaboración de plano por parte de Portos daqueles terreos dos solicitados que sexa posible declarar a innecesariedade en base aos criterios técnicos fixados. O sea, que Portos de Galicia tiña que facer un plano para os que somos técnicos, como a señora Meijide, é un plano, non? É un plano en planta dos terreos que solicitamos os concellos, que teñen que ser devoltos e revertidos. E ese plano levoulle 2 anos e medio á Xunta, ainda seguirán facendo ese plano. Entendo que se quedou sin tóner a impresora, ou algo pasou con ese plano. E os concellos, mentras tanto, seguimos pagando esas tasas. Gracias. Gracias, señor Cajoto. Segundo turno, don Daniel. Ben, só lles estamos pedindo que apoien por unha vez as entidades locais e as asociacións e colectivos que representan a veciñanza.
Señor Demetrio, se falamos de exencións, Portos de Galicia xa se estableceu en máis casos, pois no ano 2022 levou adiante e executou unha proposta de bonificacións e exencións extraordinarias e transitorias en materia de tasas portuarias e autonómicas a raíz da invasión de Ucrania para paliar os efectos económicos indirectos derivados do aumento de prezo dos combustibles fósiles, petróleo e gas. Naquel momento todos estivemos de acordo, dada a gravidade da situación global, pois ese aumento de prezos prexudicaba notablemente a actividade dos diferentes sectores económicos locais, pesqueiros, comerciais, industriais e de servizos. Nestes casos, bonificárase as tarifas X4 sobre a pesca fresca e procederase á exención da tasa con carácter extraordinario por utilización e aproveitamento de dominio público portuario e procederase tamén á exención da tarifa E2 de almacenaxe, locais e edificios. Mencionamos estes casos de bonificacións e exencións temporais simplemente como exemplo da viabilidade e que a execución da excepción para os concellos e entidades sen ánimo de lucro é tamén posible. A excepción é necesaria, é beneficiosa para a veciñanza e de interese público xeral. Recibimos a emenda de engádega do Partido Socialista con eses dous puntos que imos apoiar, xa que complementan o recollido nesta moción. Moitas grazas. Gracias, don Daniel. Segundo turno para don Demetrio. Moitas gracias de novo. Como dixen, non é que non apoiamos, podemos estar de acordo no fondo da cuestión, pero que non vamos a apoiar é algo ilegal. Algo ilegal como que se reclama ir en contra de unha tasa establecida e aprobada no Parlamento de Galicia e precisamente contra a que tuveron oportunidade os seus diputados presentar as súas alegacións ou as súas emendas. Pero, curiosamente, o Partido Socialista en este punto non presentou ningunha emenda. Ningunha emenda. Si presentou unha, na número 13, o BNG, que lles paso a ler literalmente. Emenda número 13, presentada por Ana Pontón o 17 do 11 do 23. Nas concesións ou autorizacións de dominio público portuario outorgadas a outras administracións ou a entidades náuticas ou culturais sin ánimo de lucro para actividades de ensinanza de náutica deportiva ou de conservación ou recuperación de embarcacións tradicionais terá unha bonificación do 100%, na que se refire exclusivamente a estas actividades, sempre que non sexan obxecto de explotación económica. Esta é a única emenda que hai presentada no Parlamento de Galicia á Lei de Tasas aprobada no Parlamento de Galicia. E agora, veñen reclamando aquí na Diputación, porque nin a Diputación nin os concellos teñen competencia en isto, pero para eso está o Parlamento de Galicia, onde se aproba esta Lei de acompañamento aos presupostos. Por que non a presentaron os seus representantes ali, que é onde tiñan que facelo? Non, veñen solicitalo aquí, que non temos competencia, e agora veñen tratar de aprobar aquí algo ilegal, que é aprobar que Portos de Galicia non cobre unha tasa legalmente aprobada no Parlamento de Galicia. A ver, eu creo que non podemos aprobar isto, independentemente que digo que podemos estar de acordo e que traballaremos como se comprometeu a Xunta de Galicia na reversión dos terrenos, que eu creo que é o máis importante. Nos terrenos que xa non son necesarios para Portos de Galicia, que se produzca a reversión, avanzar en esa situación. Estamos de acordo en continuar, como se pide no punto 2 da emenda de engádega do Partido Socialista, para continuar avanzando en ese procedimento. E despois, pois, a Administración Xeral do Estado xa negociará cos concellos a cesión gratuita deses terreos para que non se teña que pagar por eles. Pero, en canto a aplicación e ao cobro de unhas tasas legalmente establecidas, evidentemente non podemos, e menos que se devolvan os cartos dunhas tasas cobradas en anos anteriores, como pide no punto 3, no seu punto 3, a emenda de engádega do Partido Socialista. Eso xa sería unha ilegalidade tremenda. E dende aquí, pois, dende o noso grupo, pois non podemos apoiar algo, como digo, que é ilegal. Independentemente, como digo, que esteñamos de acordo en que os concellos non teñan que soportar eses costes por unhas actividades que tradicionalmente se veñen facendo nos recintos portuarios. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, don Demetrio. Señor Cajoto, segundo turno.
Emenda de engádega que indica no punto 2 instar a Portos de Galicia e a Xunta de Galicia que cumpran coa maior celeridade posible os acordos tomados coa Federación Galega de Municipios e Provincias en setembro de 2021. Creo que algo temos que falar a provincia da Federación Galega de Municipios e Provincias. Esta moción tamén a levaremos ao Concello de Foz. Reclamar a Portos de Galicia o importe devengado polos concellos en concepto de taxas portuarias con posterioridade ao 15 de outubro de 2021, porque levan 2 anos e medio para elaborar un plano. Dígame vostede cantos anos máis vamos ter que esperar para ver ese famoso plano que a Xunta de Galicia está tardando tanto en redactar. Mire, Festa Normanda, 9.441,49 €. Isto é do ano 23, máis reciente, pagado polo Concello de Foz. San Lourenzo, Festa de Interese Turístico de Galicia, a cal nos dá unha axuda de 2.000 €. Cóbranos pola Festa de Interese Turístico de Galicia 8.167 €. Ano 23, festa en agosto, están todos convidados, Concello de Foz. Festas do Carmen, festas mariñeiras, todos o sabemos, 6.340 €, 16 de xullo, tamén poden ir, Concello de Foz. Festa do Chícaro, está un pouquiño menos porque só é un día, e saltamos o berberecho, en Foz chamámoslle Chícaro, 514 €, esta deste ano 2024. Instalacións deportivas, aquí 5.444 €. Outras instalacións deportivas, piscina, 18.820 € do ano 2023, perdón. Mercado, o mercado o dos martes. Todos os martes temos mercado, un dos máis importantes da Mariña, produtos hortícolas, frutícolas e tamén peixe. Tamén se vende peixe neste mercado, mercado semanal. Ademais, ten moita aceptación. Estamos a falar que entre novembro do 23 e o 27 de decembro, 16.942 €. En total, anual, 40.044 € que lle cobran a Xunta de Galicia, Portos de Galicia, ao Concello de Foz por celebrar o mercado semanal, o mercado de produtos tradicionais. Pero non só eso, falaba vostede da Cruz Vermella, estálle cobrando a Protección Civil 408 € por usar tamén parte das instalacións portuarias. E todo eso, todos eses cobros, estáos facendo de forma fraudulenta porque son terreos que xa non teñen un uso portuario e que tiñan que estar en más do Estado. E se isto lle parece normal, a min, desde logo, non. Muchas gracias, señor Cajoto. De turno de peche, don Daniel. Ben, pedir que se modifique a lei non é ilegal. O que é ilegal é non cumprila. Non tente enganar a ninguén. Nos estamos pedindo que se modifique a lei, precisamente. Anualmente, como dicía o compañeiro, concellos mariñaos como de Burela e Foz suman entre os dous máis de 100.000 € de tasas polo uso de terreos portuarios. Isto é un auténtico lastre para as arcas municipais e unha medida inxusta que estamos ante a posibilidade de paliar coa modificación desta lei. Parece que ao Partido Popular non lle importa a Mariña, nin os concellos, nin as asociacións, alá vostedes co seu criterio. Eu pregúntome se vostede está cos concellos mariñaos ou está do lado dos recaudadores de portos. Non sei, pense vostede de que lado estar. Nós temos claro de que lado estar. Como dixen antes, imos aceptar a emenda de engádega por ir en sintonía co reclamado co noso grupo nesta moción. Moitas grazas. Muchas gracias, don Daniel. Por rematado o debate e aceptada esa emenda, por lo tanto, votamos o texto con esa emenda de engádega. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 12, en contra 12, non hai abstencións. Repetimos a votación ao producirse un empate. Votamos. Señor Fernández non votou. Bueno, agora sí. Votos emitidos 24, a favor 12, en contra 12, non hai abstencións, queda aprobado por voto de calidade.
Pasamos ao punto número 7, que é unha moción do Grupo Provincial Popular para que a Deputación de Lugo retome de forma inmediata as xestións para a construción do Centro de Atención a Maiores de Folgoso de Courel. Ditamen da Comisión. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención do señor presidente, don José Tomé Roca, e dos señores e señoras diputados e diputadas, dona María del Pilar García Porto, don Francisco Jajoto Caserío e dona Marisol Morandeira, membros do Grupo Provincial Socialista, e do señor deputado don Daniel García Fernández, membro do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego, acordei tamén favorablemente a moción presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa ao conxunto do Pleno, ten a palabra don Jesús Núñez. Gracias, señor presidente. Señoras e señores diputados, benvidos os veciños da comarca dos Ancares de Becerrea que nos acompañan nesta ocasión. Bueno, traemos unha moción, por suposto, en sentido construtivo, aplicando, diríamos, a doutrina Rivera Castro, que facían mención nunha das anteriores mocións. 10 anos son suficientes para calquera actividade, estón completamente de acordo. E tamén falaban do compromiso co rural, co cual tamén estón completamente de acordo. Bueno, pois, en este sentido, vai a facer agora, no próximo mes, 9 anos, a Corporación Municipal do Concello de Folgoso de Courel dirixiuse a esta Diputación Provincial de Lugo para solicitar a colaboración para a construción de unha residencia da terceira idade no municipio que permita ofrecer atención aos maiores en un concello, como todos vostedes conocen, de unha amplia dispersión e de poboación moi embellecida. En ese momento, o concello tamén puxo a disposición da propia Diputación os terrenos necesarios para a construción desta residencia. Detrás deste compromiso acadado pola alcaldesa coa Diputación, no ano 2017, despois de varias solicitudes, conseguiu reunirse co presidente en aquel momento desta institución. E no mes de xuño deste mesmo ano, 2017, presentou por rexistro o proxecto para ampliación e reforma do edificio do Colexio de Folgoso que poñía a disposición para centro de día e residencia da terceira idade. En xullo deste mesmo ano 2017, a alcaldesa solicitou outra vez a sinatura do convenio para a realización do proxecto e construción do centro de atención a maiores na maior brevidade posible. Finalmente, este convenio entre a Deputación Provincial de Lugo e o Concello de Folgoso de Courel, con un orzamento total de 1.400.000 euros, dos cuales a Deputación poñería 1.200.000 e os restantes 200.000 serían por parte do Concello de Folgoso de Courel, foi aprobado, este proxecto en marzo de 2018 e asinado o día 1 de agosto de 2018. Posteriormente, asignáronse dúas adendas quedando establecida a licitación, remate e recibimento das obras coa data límite do 26 de xullo do 2025, o sea, estaríamos falando de aproximadamente dentro dun ano. As obras consistirían na demolición do edificio existente e na construción do dito centro de día e residencia da terceira idade. Con esta cesión de terrenos finalizada en decembro de 2019, a licencia municipal, pedida en diciembre de 2019, a licencia municipal otorgouse xa con extrema urxencia e rapidez en xaneiro de 2022, prácticamente casi 15 días despois de solicitada. Bueno, por último, o que se pode saber sobre os avances para facer realidade a construción foi en diciembre de 2022, cando nunha reunión entre o Concello e o Goberno Municipal se trasladou a necesidade de revisar os prezos, dado que a alza dos materiales de construción fundamentalmente, aínda que tamén da man de obra, non alcanzaba para a realización do proxecto.
A partir de aí non houve nada máis, entonces, ante a falta de avance nestes últimos anos, a alcaldesa ten solicitado reunión co goberno municipal en diversas ocasións nas que non obtuvo ningún tipo de resposta. É por isto polo que presentamos a moción, xa digo, para instar ao equipo de goberno que proceda a impulsar os trámites necesarios para iniciar de forma inmediata a construción da residencia centro de día no Concello de Folgoso de Courel. De momento, nada máis. Moitas gracias. Ben, polo Grupo Socialista ten a palabra don Pablo Rivera. Moitas grazas, señor presidente. Dar a benvida tamén aos membros da plataforma por residencia de Becerreá que tamén nos acompañan. Eu, cando escoito o señor Núñez defender este tipo de moción, xa o di así, medio de lao, porque non as vexo moi convencidas, non o vexo moi convencido. Bueno, hai que aclarar certas cousas, que eu sei ben como está esa residencia porque teño a fortuna e o privilexio, xa yo digo, e non a desgracia como que vostedes intentan plantear de xestionar o tema das residencias. E se vostedes teñen a facilidade de poder traer aquí moción tras moción sobre residencias, é porque nós nos molestamos en facelas, xa lle lo expliquei. Por aclararlle só algunhas cuestións. A ver, esta moción, nun tono constructivo, a min pareceme moi ben, pero tran aquí e lle piden a Deputación o que non lle son capaces de pedir á Xunta de Galicia. 15 anos leva a Xunta de Galicia sin facer unha residencia pública nesta provincia. 15 anos, que se di pronto. Estas cousas, sei que despois en prensa non as sacan, pero como se nos acompaña xente que os coiten tamén, é importante, que quen aposta realmente por residencias públicas é a Deputación de Lugo. Porque, miren, un exemplo claro, para que a xente se fa unha idea. Fundación Amancio Ortega, no ano 2018, presenta o modelo de residencia que está aí abaixo. Fundación Amancio Ortega. Entrégallo unha fundación privada, entrégallo á Xunta, e a Xunta entrégallo, bueno, por unha subasta pública a precio, para que os saipades como considera a Xunta os nosos maiores, a unha fundación que vai a pagar e concertar con cartos de todos, cartos públicos. A residencia ibas a abrir antes das municipais, ibas a abrir en Navidad, ibas a abrir outro día, e o outro día din que xa se retrasa para xuño, porque a Consellería de Política Social da Xunta de Galicia non pedir a licencia de primeira ocupación. Ese é o nivel que temos, ese é o nivel que temos. E habrá que ver, porque outro día os propios inspectores da Xunta de Galicia, cando estaban na inauguración, se deron conta que non cumpría cos requisitos que a propia Xunta ten establecidos. Hai que ver cando abre esa residencia, ou si nesa residencia, por ser da Xunta de Galicia, pois os inspectores a tratan con outro cariño especial. Non digo nada, só o deixo caer. Despois, claro, traen isto aquí e fíxense, ora que están aquí a xente de Becerreá, outro día na Xunta de Goberno, o Goberno Municipal, a proposta do seu presidente, impulsaba e daba instruccións claras a todos os servicios desta casa, que, por certo, están traballando arreo, estuveron a semana pasada por o Concello de Becerreá na propia residencia, para poñer en marcha a residencia de Becerreá. Saben que dixo o señor Ameijide? Digo para que quede todo o mundo retratado, e diríxome a vostedes, porque eles dame un pouco igual. Dixo que era unha patada pa diante do señor Tomé, que era unha excusa, que era... E logo esta moción, que é, señora Meijide? Pero se vostedes non pinchan nin cortan, son un cero á esquerda. Son o goberno provincial, xa yo lo dixen moitas veces, que máis bandazos levo visto que levan dado nos 15 anos que levo aquí. Xa levo moitos, E houve moita xente, pero non pegaba estes bandazos. Acábase Folgoso, pois seguirán con outras, con Ourol, con... Que máis dá? Pero eu estou orgulloso, poden as traer, porque non lles dá moito traballo cortar, pegar, e encima fano mal. Porque o proxecto fixo ya a Deputación de Lugo, non lle fixo o Concello de Folgoso do Courel. Entra por registro, que vai entrar por registro, o fixemos nós. A ver, é dicir, fixo a Deputación de Lugo. Que pasa? Que vostede hai cousas que non din nesa moción. Sabe vostede cando se aprobou o Plan Xeral de Folgoso do Courel? Sábeo, máis ou menos, porque aí corren, a Xunta corre para aprobar os plans xerais. Bueno, pois que sepa que ese Plan Xeral tiña afectación sobre a residencia, sobre a edificabilidade nunha zona da Rede Natura. Debería sabelo, se non pregúnteme, home, que yo digo encantado, deixes de facer tantos crache, porque miren, non se deixen engañar. O señor Núñez, que está aí diante de todos vostedes, que lles manda whatsapps e que os intenta levar para un lado para outro, confunda a política cos dereitos de moitos dos que están aí arriba. E me consta, por circunstancias e casualidades da vida,
que alguén está a investigar quen paga a festa e como se está a pagar a festa, e non vayan volverse os paxaros as escopetas e vayan pagar xustos por pecadores, porque hai moita xente que o único que persegue exclusivamente non son intereses políticos, sino abrir a residencia de Becerreá, que, insisto, no que estamos a traballar. Falando de Folgoso ou Courel, claro, entran vostedes nesas contradicións máis absolutas. O señor Núñez fai escrache pa aquí, escrache pa ali, e voulles dicir unha cousa. Miren da man de quen van, porque é o único alcalde da comarca da montaña, o único da comarca da montaña, que non ten nin residencia nin a pide. Ese é o nivel de por quen se están deixando asesorar. Só lles digo da man de quen van vostedes. Ten un centro de día no que hai 2 casas do Maior que funcionan daquela maneira. Así que ese é o nivel de quen trae esta proposta a Deputación de Lugo. Gracias, señor Rivera. Moitas gracias. Ben, por o BNG ten agora a palabra a dona Iria Castro. Grazas, presidente. Aproveito tamén para dar a benvida a todos os asistentes que non estaban antes. Bueno, levamos 3 plenos seguidos falando de belleza e de cuidados e eu alégrome porque hai que poñer os cuidados no centro. Pero tamén son 3 plenos nos que o PP deixou patente que non ten ningún tipo de interese en mellorar a vida dos nosos maiores. O primeiro foi en marzo, cando falamos de como a Xunta do PP usurpa o orzamento dos concellos e obrigalos a facerse cargo de competencias impropias como máis da metade do custo do SAF. E todos os alcaldes que teño aí sentados votaron en contra de pedirlle á administración gobernada polo seu propio partido o que lle corresponde aos seus veciños e ás súas veciñas. Son o partido do non. No pleno de abril falamos dunha infraestructura tan necesaria como as residencias, da proposición de lei sobre residencias do BNG e do reparto a dedo sen ningún tipo de criterio de 18,5 millóns de euros públicos do Goberno do Estado, dos cales a Xunta do PP designou máis dun 70% dos fondos para a provincia de Ourense. Para a provincia de Lugo só hai 2 centros, para Abadín e para Río Torto. 2 centros. E hai que darlles os parabéns aos alcaldes, porque a verdade é que tamén lles prometeron un centro a Pastoriza, e aí está, quedou a promesa en nada, en auga de fregar. E agora traen aquí esta moción para o Centro de Atención a Maiores de Folgoso de Courel. Que pasa? Que este centro hai que facer memoria, porque en 2003 o alcalde socialista xa lle pediu a conselleira de Asuntos Sociais da época. En 2003, nada pasou. En 2004, tampouco houbo partida nos orzamentos da Xunta do PP para isto. E non se fixo nada, non se chegou a materializar nada. E por que non se faría daquela? Non era Folgoso un concello embellecido como é agora? Sería porque era un alcalde socialista e o PP fagocita e utiliza as institucións e os cartos de todos para repartilos entre amiguetes? Probablemente, porque despois en 2009 a alcaldía cambiou de cor e desde a Xunta non se fixo nada. E non foi desde 2009 ata 2018 que non se fixo nada para ter unha residencia de maiores en Folgoso do Courel. Foi en 2018 cando se asinou un convenio ca Deputación, iso é certo. Pero que dicía antes o compañero Demetrio, decía, veñen aquí con estes temas onde nin a Diputación nin os concellos temos competencias. Pois menos mal que a Diputación asume as competencias que non asume a Xunta. Menos mal que a Diputación fai residencias. Porque a Xunta leva, como xa dixo o compañero Pablo Rivera, 15 anos sen facer nada. E é que o caso do Courel é paradigmático, xa que recentemente falamos aquí das obras da LU 651 no tramo que se derrubou e que segue como segue. Desde 2022 e sen visos de que se acabe. E con respecto á residencia, o PP, que é quen ten as competencias en servicios sociais, non fai absolutamente nada. De novo, o PP demostra que ten o rural galego, e especialmente este concello, esquecido, e prefiren darlles as costas aos habitantes do Courel, non só aos maiores, a todos o non dar os servizos necesarios. O Courel é un dos concellos máis embellecidos. Ten un 42,3% de persoas con máis de 65 anos que o precisan ou precisarán este servizo. No pleno de abril, a deputada Carmen José presumía de que a Xunta tiña 402 prazas públicas de residencias da Xunta na provincia de Lugo. E eu vou dar un dato. Tan só no Courel hai 425 personas de máis de 65 anos. É moi triste vir aquí e falar de forma seria de 402 prazas públicas para toda a provincia de Lugo. E 24 casas do Maior para toda a provincia, das cales hai unha en Folgoso que só dá servizo a 5 persoas como máximo e non dependentes completamente, só de grado 1 e 2. Non se pode vir presumir de que hai máis de 1000 prazas concertadas con empresas privadas. É o de sempre, o PP poñendo cartos públicos para as empresas privadas. Mira aquí con estes datos, é un insulto a toda esta xente xubilada que estuvo traballando toda a súa vida e que non as pode pagar porque a pensión non chega.
E se chega, e o habitual é que te manden, e se o chegue, e se pode acceder a unha praza pública, ca lista de espera que hai, o habitual é que te manden lonxe da túa casa, facendo un calvario da etapa que debería ser a máis tranquila. Eu veño aquí a recordarlles que ser vello non é un problema. Ser vello é unha conquista da sociedade. O problema é a xestión do PP, que causa que o 77,4% das prazas en residencias sexan de xestión privada. E polo menos aquí desde esta institución e dende este goberno provincial estáse asumindo unhas competencias que non son nosas e que estamos dando un servizo para a provincia. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. Segundo turno, señor Núñez. Moitas gracias. Bueno, eu seguirei falando do tema que nos ocupa en esta moción. Ante a súa incapacidade para abrir a residencia de... Bueno, para abrir, nin siquiera para iniciar a de Folgoso de Caurel ou non siquiera abrir a de Becerrea, que aí a teñen construída e a xente, ustedes contarán o que lles queiran contar, pero a realidade é moi cabezota. Isto estamos falando dun procedimento que entrou no ano 15, ustedes falen da Xunta, falen do que lles parezca, pero a xente non é tonta. Entón, a xente ve que desde o ano 2015, que se iniciaron os trámites, por suposto, a instancias en aquel momento de unha presidencia pouco tempo, pero o pouco que estuvo avanzou en ese sentido bastante, do Partido Popular, e en aquel momento, ademais, estuveron todos os grupos políticos a favor. Pero, bueno, digo, ante a súa incapacidade, que é o que manifiesto e é o que a xente vei, desde o ano 15 ao ano 2024, no que estamos, aínda non se fixo absolutamente nada. E o compromiso que hai no ano 25, por suposto que tampouco se vai a cumplir. Exactamente igual que tampouco se van a cumprir os compromisos que hai en Becerrea, porque de momento non está aberta. De momento, estamos falando no día de hoxe, que é o día que se presenta a moción. Deixen ustedes de falar de outras administracións, que traigan ustedes mocións e veremos nosotros o que decimos ou deixamos de decir. Pero estamos falando de unha moción concreta, que é a residencia de Caurel. Don Pablo, eu nunca na miña vida fixen nin participén en ningún escrache. Nunca. Ni no von a facer. Non se ría. Non se ría que a mí non me fai ninguna gracia. Iso é a súa forma de facer política. Non a miña, nin a do PP. Non, ni un ni a. Ni un ni a. Non lle permito que me diga semejante cousa porque non é certo. En fin, a realidade é o que é tozudo e o que se pode medir é o que non se pode opinar de outra maneira. E a xente, sobre todo aquí, que están hoxe presentes, efectivamente, como vostedes dicen, só se acordan deles cando os ven aquí, pero despois non se acordan nada máis. Saben perfectamente o que hai. E no caso da residencia de Becerrea, falamos dunha residencia que está construída co diñeiro liberado, quedou, como falamos en outras ocasións, un remanente suficiente para equipalo, pero aí sigue, sin equipar e sin fecha para poñela en marcha. E esta residencia, que é a que nos trae hoxe a colación, que é a de Folgoso de Caurel, estamos falando de 9 anos nos cuales os veciños de Folgoso de Caurel están exactamente igual que en aquela fecha. Exactamente igual. Non se avanzou nada. Moitas gracias. Gracias, señor Núñez. Señor Rivera, segundo turno. A ver, non se líe porque, a ver, a xente que hai arriba, pois entendo que é de Becerrea, entón, se vai falar de Folgoso, non sei por que fala de Becerrea. Pero, mire, leva os mesmos anos que a luz 170 da que falamos antes. Os mesmos anos. 9. E que pasa? Que vostedes fan milagres, non? Bueno, pois a residencia ainda leva bastantes menos e, bueno, eu escoitar que ya hai que dar as grazas a Elena Candia é que xa o que me faltaba. Increíble, señor Núñez, non sei, meten en cada lío. Eu creo que é mellor que se preocupe máis por as nogais e que deixe salir os concellos limítrofes que ao mellor leva un susto dentro duns anos. Eu creo que se ten que ocupar máis do seu concello e menos do dos demais. Pero dito isto, voulle decir, preocuparalles moitísimo a residencia de Folgoso. Non está nin a alcaldesa aquí. Nin a alcaldesa. Iso é un síntoma da preocupación loca que teñen vostedes por Folgoso. E o que demostra que ao final lle estiraría, ao mellor está enfadado, porque a min tamén me chegou que estaba un pelín mosqueado con vostedes, porque claro, mucho Becerrea e pouco Folgoso.
Miren, eu tive en varias reunións con Lola, que teño unha relación cordial, como teño con moita xente do Partido Popular, pero tamén lles digo, eu vou a calar, eu son máis elegante, eu non salgo da reunión e despois sairé o que digo. O que falamos, falado está ben falado. E hai cuestións que condicionaron a propia residencia como o propio plan xeral, na edificabilidade, xa yo dixen. E, evidentemente, o dos prezos dos materiais, como pode ver, non é ninguna tontería, porque cada residencia supón un encarecemento de prezo de 600.000, 700.000 euros, que hai que ver e avaliar nun orzamento desta institución que é de 100 millóns, dos cales dedicados á residencia hai 20, que é difícil todo isto, non é tan sencillo de xestionalo. Evidentemente, esta parte de Folgoso está, por si non o sabe, está xestionando neste momento a parte da arquitectura, non a de servicios sociais, non? Porque quen fixo o proxecto foi arquitectura. Está modelando, está liberando o tema, como xa lle dixen a propia alcaldesa. Dito isto, bueno, pois eu creo que o compromiso é como todas. Ojalá eu ou vostede, seguramente, tuveran firmado con algunha administración algún convenio para facer unha residencia pública. Eu firmaba. E seguramente vostede tamén. Bastante privilexiados son, neste caso, os veciños e veciñas de Folgoso Caurel que teñen un convenio de 1,6 millóns asinados, teñen a finca, teñen o espazo onde se vai facer a residencia e o digo claramente, ojalá eu pudera ter, non? E pudera presumir de telo. Así que, bueno, pois eu creo que é un gran adianto. É que todo isto parece que non ten importancia, pero a Diputación de Lugo ten 9 residencias abertas, a piques de abrir en breve a de Becerreá, ten Pontenova, ten Guitiriz, ten Ourol, ten Portomarín, ten Folgoso, claro. Cantas ten a Xunta? 5. Desde hai 20 anos. Gracias. Doña Iria. Grazas, presidente. Decía o señor Núñez, deixen de falar de outras administracións. Pero quen ten as competencias? Outra vez volvemos con o mesmo. Parece que non gobernan en ningún lado. Gobernan no Concello de Folgoso ou Caurel. Comentaba o señor Rivera, non está a alcaldesa. Gobernan na Xunta do PP, que teñen as competencias. Entón, por que non van pedir isto á Xunta? Que fácil sería asinar un convenio. Miren, as competencias son da Xunta, teñen que exercelas de acordo coa Lei de Servizos Sociais. O segundo é que Política Social ten un orzamento de 1.205 millóns de euros. Un orzamento que pasa moito do que ten a Deputación ou do que ten o Servizo de Benestar. E veñen aquí a exixir, pero que nos bastante facemos abrindo estas residencias. Como non as corrixen vostedes dende a Xunta, que é onde gobernan? Como non poñen remedio vostedes? Pois porque non lles interesa. No anterior pleno, que eu falaba da proposición de lei de residencias que presentamos dende o BNG en 2022 e a que vostedes votaron non, era unha lei para ter un marco regulatorio para poder ordenar dunha vez por todas as residencias e que non fagan o uso partidista deles que están facendo. Dicelles antes que o verdadeiro problema non é Cervello. O problema é a privatización das residencias no medio rural e a falta de políticas activas para fixar a poboación. O problema é que o PP, o partido que di parecerse á sociedade galega, non lle interesa o rural, nin tan siquiera lle interesan os concellos onde goberna. Por iso, na Pastoriza, lle prometeron unha residencia e non está, por iso non axudaron a nada en Folgoso do Courel dende 2009 e anteriormente tampouco. O seu obxectivo é que continúe este proceso de lento despoboamento. Por iso o Estrado Courel aínda está sen amañar, porque non lles interesa. Por iso, nin levando 20 anos gobernando na Xunta fixeron unha residencia no Courel. E só utilizan ese convenio asinado ca Diputación para poder utilizalo en contra deste goberno provincial que está asumindo as competencias que a Xunta non asume. Por iso non houbo médico o luns, nin mañá, nin o venres a ver a médico en Folgoso nin en Seoane, porque para que? Para que? Porque canta menos xente haxa no rural, é o que pensan vostedes, máis fácil é ter o control político no rural interior e facer nel unha economía extractiva que acabe co noso patrimonio cultural. Esa é a verdadeira estrategia gris do PP, que cada vez haxa menos xente no rural. E por iso veñen aquí, por iso non fan nada, pero veñen aquí a utilizar as residencias e as necesidades da xente, porque vostedes aproveitanse das necesidades da xente e utilízanas como ariete contra este goberno provincial. E eu digolles unha cousa, quen ten as competencias é a Consellería de Políticas Sociais, que se poña as pilas e que comece a facer residencias. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. E turno de peche para o señor Núñez. Gracias. Bueno, o uso partidista, solamente temos que ler a relación de onde están construídas as residencias da Diputación. E se as construyen, oiga, ustedes asumiron un compromiso.
que non é competencia súa, de acordo, claro, pois iso sabemos todo o mundo. Iso non o discute naide, pero asumiron ese compromiso, cúmplano. A realidade é que os veciños de Folgoso, eu estaba presente cando se prometeu que se iba a empezar as obras no ano 2018, estamos no 24, sigue igual. Don Pablo Rivera, moitas gracias por non traer unha foto mentirosa como na última pregunta que lle dediquén, que me dedicou usted, perdón, que me enseñou unha propiedade privada en Arnogais como se fora responsabilidade miña. Moitísimas gracias por axudicarme, pero nin é miña nin do Concello. En cuanto a usos partidistas, nosotros non lle podemos dar ninguna lección, ustedes sí que nos dan todas as que ustedes queren. E nada máis, decir que seguimos na mesma situación de unha competencia que ustedes asumiron, e punto. Moitas gracias. Bueno, por rematado o debate, sometemos a votación a iniciativa do Grupo Popular. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 12, en contra 12, non hai abstencións. Repetimos a votación por preciso empate. Votamos. Votos emitidos 24, votos a favor 12, en contra 12, queda rexeitada polo voto de calidade. Pasamos ao punto número 8, que tamén é unha moción do Grupo Provincial Popular, para a implantación da Diputación de Lugo, para a implicación da Diputación de Lugo no impulso á Ribeira Sacra. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención do señor presidente don José Tomé Roca e dos señores e señoras diputados e diputadas, dona María del Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e dona Marisol Morandeira, membros do Grupo Provincial Socialista e do señor diputado don Daniel García Fernández, membro do Grupo Provincial do BNG, acorda dictaminar favorablemente a moción presentada e levar ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa ao Pleno, ten a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Bueno, está claro que o tono do Pleno de hoxe está sendo máis tranquilo, máis conciliador, o cal eu creo que se agradece, o que agradecemos todo, quitando algunha intervención así un pouco esporádica e os ataques persoais do deputado Pablo Rivera, que cando non ten argumentos pois ten que acudir aos ataques persoais, pois quitando esas excepcións que tampouco pasan absolutamente nada, el verá o que fai. Está sendo un pleno tranquilo e agardamos que siga sendo así. E eu creo que está sendo incluso un pleno constructivo. E nesa liña é a nosa moción de hoxe. Unha moción que o único que busca é un plan de impulso de apoio á Ribeira Sacra, como xa fixemos anteriormente neste pleno. Vostedes antes falaban de dar axudas, e axudas están ben, pero nós queremos ir máis aló, queremos que todas as administracións debemos traballar de forma coordinada para impulsar de xeito decidido a Ribeira Sacra e para dar un futuro real a esta comarca. Temos a responsabilidade das administracións de xerar ese caldo de cultivo para que a iniciativa privada, para que os autónomos, para que, en definitiva, unha comarca funcione por sí sola de forma autónoma e non depender dos subsidios, e non depender das subvencións, de non depender dos políticos de turno, senón que a propia iniciativa privada poida tirar de esta comarca. E a Diputación de Lugo debe dar exemplo, debe ser dunha vez por todas, non pode quedar outra vez máis ao marxe, debe liderar este proceso, e iso é o que poñemos hoxe riba da mesa, que a Diputación de Lugo lidere a todas as administracións, concellos, Deputación, Confederación Hidrográfica, Goberno do Estado, Xunta de Galicia, que lidere todo e que vayamos todos da man a por un obxectivo. Está claro que na Ribeira Sacra o sector vitivinícola especialmente é fundamental. É para toda Galicia. En Galicia temos 5 denominacións de orixe, casi 14.000 viticultores, 500 bodegas. En a Ribeira Sacra en concreto, máis de 2.000 viticultores e preto de 100 bodegas. É un sector realmente importante, tanto para o comercio interior como para a exportación. De feito, a Xunta de Galicia fixo, como ben saben, incluso fixose en colaboración coa Fundación Juana de Vega, un proxecto estratégico para a potenciación dos sectores vinícolas. E dentro deles
tamén se analizou fundamentalmente a Ribeira Sacra, como o señor Tomé saberá, xa que algunha desas reunións se fixo incluso en Monforte en algún momento. O sector vinícola é importante, pero tamén hai outros moitos sectores que hai que poñer en valor e que poden ser un motor tractor para esta comarca. O primeiro que creemos que se debe facer é dar o apoio decidido e definitivo dende todas as administracións á candidatura da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade. Por iso é o primeiro punto da nosa moción. Apoiar dende a Deputación de Lugo esa candidatura e apoiala de feito decidido. En segundo lugar, hai que poñer en valor, evidentemente, toda a Ribeira Sacra e no seu conxunto, a paisaxe, todas as cousas boas que realmente temos ali. E hai unha cousa que nos unifica a todos, a quen vive na Ribeira Sacra, a quen emprende ou ten un negocio ou unha empresa na Ribeira Sacra e a quenes vamos de visita, xa sexamos os de máis cerca ou os que veñen de máis lonxe a conocelo. E iso é a rede de estradas. Unha rede de estradas provinciais construída pola Deputación Provincial de Lugo en épocas do Partido Popular, a máis extensa de España, algo para do que hai que estar orgulloso, non botalo en cara como fai o presidente Tomé cada 2x3. E que esa rede de estradas provinciais necesita un axeitado mantemento e unha posta de algún xeito a punto. E isto é o que pedimos tamén nesta moción. Como vamos a pretender que a xente emprenda na Ribeira Sacra ou que a xente veña a visitarnos se a imaxe que leva en ocasións estradas intransitables? Podo falar, por exemplo, do acceso á Fervenza de Pantón, que é prácticamente imposible facelo sin deixar unha llanta ou sin deixar un cacho de coche polo camiño. É preciso poñer en valor o sector vinícola porque ten moitos problemas, decíanse antes, o envellecemento, a dispersión das parcelas, o pequeno tamaño das mesmas, pero ten moitas fortalezas que hai que poñer en valor. A súa calidade, a súa imaxe de marca e de mercado que ten e o futuro, sobre todo, que ten a nivel nacional e internacional. E a Deputación debe estar aí, debe estar apoiando tamén a estes produtores, non solos, sino co resto da administracións. Por iso esta moción non pide a Deputación, pide que lideremos unha estrategia entre todas as administracións. E que, además, vayamos máis aló, que axudemos a que este sector vinícola teña outras vías de ingresos. Xa están acostumbrados a compatibilizar a produción de viño con outras actividades, pero fagamos que as bodegas teñan tamén valor engadido, poidan dedicarse ou teñan facilidades para fomentar o turismo, a hotelería, a gastronomía na zona. En definitiva, demos axudas para que siga captando investimentos a Ribeira Sacra. Moitas gracias, señora Mejide. Por o Grupo do BNG ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Ben, señora Mejide, a veces desconcertame un pouco, porque empezou a súa intervención seguramente ca súa verdadeira alma neoliberal e falando de subsidios, incluso, mire que palabra máis antigua, quizás, e ao mellor dos seus compañeiros de goberno en algún sitio que falan das paguitas, pero despois o que pide é que haxa axudas. Entón, eu non me queda claro se usted o que quere que as administracións interveñan e axudan ou non, porque tal e como empezou, parece que está en contra de que o Estado interveña. Non falo aí do sector privado, o Estado entendido ampliamente, non falo só do Estado español, sino das administracións públicas. Eso chámame un pouco a atención, igual que me chama a atención que na anterior moción que se pedían axudas para o sector vitivinícola da Ribeira Sacra, parecía que a Xunta pasaba por ali con todas as competencias do mundo, con todas as competencias. Para dar axudas, pois parece que pasa por ali, parece que fixe un estudio un día, pero o mellor no estudio saliu que había que poñer cartos, entón o estudio mellor gardalo. Pero a Diputación sí que ten competencias para dar axudas a todo o que se lle ocurra ao Grupo Provincial do Partido Popular. Eu que creo que hai que ser un pouco máis serios. Mire, a defensa da Ribeira Sacra por o Bloque Nacionalista Galego levámosla facendo dende sempre. En setembro do ano pasado estivo aquí acompañado de Ana Miranda, o presidente de Política Regional da Eurocámara, Janusz Omarjee, que non sei se pronuncio ben, pero para visitar de primeira man a Ribeira Sacra, enseñarlle as peculiaridades. E el dixo que non é nin do BNG, nin do Partido Socialista, que non viña aquí para decir que a Comisión Europea estaba facendo ben, pero
que os criterios que marcaba a Unión Europea para o reparto dos fondos eran obxectivos e que había que dicirlle aos gobernos, concretamente autonómico, que marca como reparto, que había posibilidades de facer as cousas moito mellor. E aquí tampouco lle vexo aí que parezca que a Xunta teña que facer algo. E despois, tran esta proposta, bueno, antes creo que o definiron como un paso a un lado, non un paso atrás. Bueno, tran esta proposta porque estamos despois dun primeiro fracaso. Anunciaron a bombo e platillo a anterior candidatura a ser Patrimonio Mundial da UNESCO e foi un fracaso. Claro, home, non me nea a cabeza porque o informe foi moi duro. O informe foi moi duro. A vostedes se lles parece unha victoria un informe no que te tes que retirar e dicir, bueno, fixemos mal as cousas. Home, claro, para vostedes non sería un fracaso, pero eu creo que foi evidente para todo o mundo e incluso para os xornalistas que contaron, pois contaron como un fracaso. E despois, claro, veñen agora aquí, primeiro fan un anuncio electoral en plena campaña, pre-campaña desta estrategia e despois piden, ahora vamos todos xuntos. Bueno, a mí tamén parece que queren facer un toto revoluto, traemos aquí apoio á candidatura da UNESCO, as vías provinciais, axudas non se sabe moi ben para que, bueno, despois que se asilice, se apoie, hasta onde sei eu, e ademais, sin ningún caso, podrá haber algún caso máis complexo, os informes que dependen desta administración para tal, pois teñen unha axilidade pois mellor que noutras administraciones. E ponenlo aquí como se alguén, entendo que os funcionarios, estuvera bloqueando por falta de diligencia proxectos empresariais na Ribeira Sacra. Bueno, a nos parecenos que hai que ser máis serios nas propostas. Si querían un apoio á candidatura para Patrimonio Mundial da UNESCO, pois habelo traído, pero este toto revolutum, sinceramente, é que é moi difícil de apoiar. É moi difícil de apoiar. Porque, xa lles digo, non sei exactamente o que piden todo e non o piden nada. O que sí que está claro é que a Xunta de Galicia non ten nada que ver con isto. Eso sí, para colgarse as medallas e salir con a primicia, sí, pero despois o traballo e o diñeiro que o poñan os concellos ou a Diputación de Lugo. Moitas gracias, don Efrén. Turno agora para o Grupo Socialista, na voceira dona Pilar García Porto. Gracias de novo, señor presidente. Bueno, eu alégrome desa referencia que fai o señor Ameijido ao tono conciliador neste pleno, esa referencia que fai, pero hai que decir que quen crispa normalmente son vostedes. Entón, se vostedes veñen tranquilos e veñen relajados, pois os demais non temos que enervarnos tanto, as cousas como son. Pero claro, supoño que isto se debe tamén aos resultados das últimas eleccións que houve no Estado e tamén me imagino que se debe ao resultado desas enquisas que van vendo que ese tono do seu amado líder Feijóo en Madrid non lles está dando tan bo resultado como vostedes presupoñían. En todo caso, benvido o tono conciliador. Mire, vostedes piden nesta moción, como no seu título, algo que é un tanto ridículo, permítame a expresión, porque é algo do que ninguén dubida, que se implique a Deputación para impulsar a Ribeira Sacra. Novedad. Non teñen que pedilo, xa o estamos facendo dende fai moitos anos, moitísimos anos. Probablemente dende fai tanto tempo que vostedes xa o esquecen, porque repítense sempre nas cuestións. Miren, piden que se apoie aos produtores e aos municipios da Ribeira Sacra buscando apoios de todas as administracións gallegas e a nosa forma de traballar, sempre o facemos. Non sei como traballan vostedes ali onde gobernan, dende logo parece que deste xeito non. Aquí sempre buscamos a implicación de todas as administracións. É certo que na Xunta de Galicia rara vez temos resposta, e moito menos en positivo, pero é certo que a buscamos. Polo tanto, eso non ten que pedilo, señora Meijide. Tampouco é necesario que se impulse un plan de mellora e mantemento da rede viaria provincial, porque xa o temos. Temos a provincia dividida en 8 zonas e cos recursos dos que dispoñemos, parte deses recursos van a Ribeira Sacra. Por certo, por enriba deses recursos das 8 zonas de mantemento das vías provinciais, alrededor de 2 millóns de euros vanse directamente cada ano á contorna da Ribeira Sacra en inversión directa para a promoción do territorio. Polo tanto, eu creo que deben de medir un pouco as cousas cando as traen a pleno.
Tamén nos piden que se incrementen esforzos na sinalización, na información turística e demais. Oiga, estamos facendo coa Axencia de Turismo de Galicia. Faise desde Vías e Obras e faise desde Turismo. Colaboramos e temos presencia en todo aquilo que se nos pide. Ve como traballamos coas outras administracións, o que pasa que a vostede ou non o sabe ou non quere sabelo, o cual sería máis grave. Pero mire, ademais de que nos piden cousas que non se poden facer legalmente, pídennos que axilicemos tramitación de expedientes para a regularización de adegas e instalacións vitivinícolas. Oiga, esa competencia da Xunta de Galicia. Para que está a Consellería de Traballo? Para que está o IGAPE? Señora Mejide, non sei quen lle redactou isto ou se o revisou, pero, en fin, me parece que como brindis ao sol, que está moi ben, pero como cuestión seria, pois a verdade é que non tanto. E logo tamén que se estudie a posibilidade de reservar partidas orzamentarias para a creación dunha liña de axudas económicas, non sigo lendo porque teñen todos vostedes o acordo, insisto, para que está o IGAPE na Xunta de Galicia. Visto este punto, o único que dan ganas de pedirlles é que se extinga a Xunta de Galicia, que nos den os 13.000 millóns de euros de orzamento que teñen as deputacións, que xa nos encargamos nós de facer o traballo, que é o que vostedes pretenden sin poñer un solo euro. Que se faga o traballo sin poñer un solo euro. E deixei para este último minuto o primeiro punto, que é que manifestemos dende a Deputación de Lugo o apoio expreso á candidatura para Patrimonio Mundial pola UNESCO. Donde estaba vostede cando esta institución foi pioneira en impulsar que a Ribeira Sacra fose Patrimonio da Humanidade? Algúns andábamos cos seus alcaldes, cos alcaldes do Partido Popular, recollendo firmas nos concellos da Ribeira Sacra para ter apoios suficientes e que se poidera presentar unha candidatura. Iso ao mellor vostede tampouco sabe, o descoñece ou non quere sabelo. A Deputación de Lugo foi pioneira. E dígolle máis, pioneira en impulso, pioneira en respeto absoluto institucional, porque cando tuveron que retirar o proxecto, non como dixo antes o seu compañeiro, cando tiveron que retirar ese proxecto, quen os avisou foi precisamente o noso embaixador na UNESCO, Andrés Perelló, porque non cumplía. E se se presentaba e salía rexeitado non había posibilidade de volver a presentar. Polo tanto, había que retiralo. E foi agora, unha vez máis, o Goberno de España o que abriu a porta a que se poda presentar de novo fai uns días en Canarias. Polo tanto, señora Mejide, non pretenda sacar méritos de onde non os hai, porque este título que trae na súa moción, a Deputación de Lugo teno cumplidamente respaldado coas accións que leva facendo dende fai moitos anos nesta institución. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. Segundo turno, señora Mejide. Bueno, vamos a ver, por onde empezamos? Bueno, unha cousa, señora Porto, as últimas eleccións non foron as nacionais, foron as autonómicas. Digo porque se quere falar de resultados, se quere vamos os últimos, como mellor non salen tan ben parados. Igual se esqueceu, ou se esqueceron porque non lles interesa, pero esa breve puntualización. Sí que é certo que dá gusto falar con vostede porque polo menos leu a moción, algo que non fixo o señor Castro, porque é frustrante debatir con alguén que nin leo que se propón, porque claro, está falando de certas cousas que ni sequera se molestou en ler, tampouco era tan largo, ten 6 puntos o acordo, xa non digo que lea a exposición de motivos, pero o acordo cando menos podía dicilo, porque non se corresponde con nada do que dixo no seu debate, pero bueno, pide seriedade, pídolle que lle aplique, que en vez de seriedade que se aplica a vostede mesmo un pouquiño máis de traballo e de lectura, de reflexión. E sí, non queremos que os Estados interveñan, efectivamente. Non queremos intervencionismo dos Estados, claro que non. Efectivamente que non. O que queremos precisamente é liberdade e que a xente poida traballar e se poida gañar a vida libremente coas súas iniciativas empresariais, os autónomos, os emprendedores e demais. O intervencionismo gustalles a vostedes porque é a maneira que teñen de controlar. Pero eso, xa lle digo que nós non estamos de acordo. Vou facer como fixo a señora Porto e efectivamente relatar punto por punto a moción. Claro que hai que manifestar o apoio desta moción. Vostedes acabanse de erixir en pioneiros, en impulsores do proxecto da declaración de Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade, pero facía 40 segundos decía que fora un gran fracaso. Oiga, non se pode soplar e sorber. Ou eran impulsores os grandes líderes desa estrategia ou os grandes líderes do fracaso, pero que soplar e sorber é complicado. Efectivamente, houve que facer unha retirada estratégica, como lle decía o alcalde de Sober.
Porque, como ben sabe, para ese ano había xa outras candidaturas españolas moito mellor posicionadas, porque xa tiñan outra trayectoria e xa viñan de atrás, e había que retirarse porque non iban a salir. E se non saía, era un problema para volver a retomar ese proxecto máis adiante. Non se pode manipular, e sobre todo, non se pode danar a imaxe da Ribeira Sacra por intentar arañar outro titular máis neste debate político. Oiga, porque a imaxe da Ribeira Sacra é moito máis importante que arañar un titular na prensa de mañá para calquera diputado socialista ou nacionalista. Miren, punto 1, apoyemos a candidatura todas as veces que faga falta. Punto 2, apoyemos os produtores dende todas as administracións. Decía que non citábamos a Xunta de Galicia. Oiga, pero que ve aquí no punto 2. Xunta de Galicia, Goberno Central e Confederación Hidrográfica. Non decimos como nin cando, sino entre todos. Claro que hai que apoiar e claro que hai que mellorar o mantemento da rede viaria, pero vostede foi por esas estradas. Pero vostede intentou moverse por Pantón, por Sober. Vostede sabe realmente, quitando Monforte, vostede foi a Pobrado Brollón. A min cabíame o coche dentro dos baches de Pobrado Brollón. Hai unha imaxe que o pode certificar. E claro que hai que seguir dentro das nosas competencias colaborando cos concellos nesas regularizacións urbanísticas e licenzas. Moitas gracias, señora Mejide. Don Efrén, segundo turno. Grazas, señor presidente. Ben, señora Mejide, eu xa sei que vostede se cree moito máis listo que eu e moito máis listo seguramente que a maioría dos que estamos aquí sentados, pero, bueno, a veces o mellor é que eu teño unha capacidade lectora compresora lectora diferente á súa. Igual que, claro, dice, non, que a señora Porto dixo que impulsaran. Claro, pero que impulsaron a cousa. E redactar o proxecto é outra cousa. E mire, non se está atacando cando se dice que foi un fracaso a Ribeira Sacra. Estás atacando a un proxecto mal feito. Porque vostede leu os informes que viñan da UNESCO. Home, eu creo que se os leera, que o mellor para vir aquí, vostede que é tan listo e que se prepara tanto, podía haber dito o que decía a UNESCO sobre ese proxecto. E iso non é en contra da Ribeira Sacra, iso é en contra dun traballo mal feito, porque se estuvera ben feito, agora estaríamos ao mellor a piques de que se declarara Patrimonio da Humanidade. Ou cando se retira alguén para atrás, cando se o tes que cambiar será que estaba mal feito, e que son cousas lóxicas. Claro, vostede, despois non me extraña que diga que eu non entendo, porque vivimos en dúas realidades paralelas. Igual que, claro, se dice que está en contra das axudas, pero pide axudas. Xa sei que só lle gusta rescatar bancos o Partido Popular, pero ou as piden ou non as piden. E despois, o que lle digo é que fan aquí un toto revolutum. Mezclaron aí de todo para facer ver que a Diputación de Lugo non apoia a Ribeira Sacra. E mire, pódense decir moitas cousas, se non é un área que agora le vou negar, pero, home, o impulso que se fai do turismo a Ribeira Sacra, por exemplo, pois creo que, bueno, pois que o mellor se a Xunta de Galicia estuvera a ese nivel, pois mellor diría a Ribeira Sacra, entre outras cousas. Claro, estradas con baches, claro que hai. Hai na Ribeira Sacra e hai na comarca de Sarria, por desgraza, ojalá tuéramos máis diñeiro para telas todas xuntas, pero acabamos de traer unha vía da Xunta que leva 10 anos sin arreglar. Claro. Entón, eu que lle digo que non son mocións serias, son unha moción que queren vostedes traer aquí, como que o Partido Popular é o único que pula por a Ribeira Sacra. E vamos a ver, se a Diputación se une, home, e ao mellor a realidade é a contraria. Vamos a ver se a Xunta de Galiza empeza a tirar por Lugo Sur. A ver se empeza a tirar por Lugo Sur, porque a realidade é esa. E eu lín a moción e dígolle que o que fai falta, por exemplo, unha lei sobre os produtores de viño e volver a sentalos na mesa, porque iso tamén fai que as adegas pequenas podan competir e producir, e vostedes hoxe sei que están do lado das adegas grandes. E outra gran derrota do primeiro intentona que fixeron que fracasou e que fixeron de espaldas a xente, nin siquiera falaron cas persoas que viven ali para facer ese proxecto. Polo tanto, nós non podemos apoiar isto porque só quere facer ver de cara para fora que a Diputación non apoia a Ribeira Sacra e leva facendo moitos anos. Moitas gracias. Señora Porto, segundo turno. Non acabamos de erixirnos en defensores da candidatura, fomos pioneiros en propoñer esa candidatura. Eso quero que quede claro neste pleno porque vostede parece que o ten olvidado. E o fracaso é un fracaso
dos informes feitos e do traballo presentado pola Xunta de Galicia, non desa candidatura. O informe do ICOMOS, non sei se se parou a lelo, debería, incidía en moitísimas deficiencias do proxecto que presentou a Xunta de Galicia. Insistía na continuidade da ocupación monástica, cando é residual dende hai anos. Presentábanse problemas serios sobre o impacto na paisaxe de instalacións industriais modernas, como os tendidos eléctricos e telefónicos, así como un impacto de todas as instalacións hidroeléctricas. Entre outras, moitísimas cuestións. Deberíanlle de prestar atención a isto e non vir a acusar de manipular cando vostedes son verdadeiros maestros da manipulación. E os titulares gustanlle infinitamente máis que a calquera das persoas que estamos sentados nesta bancada. Por iso se reserva para esta última moción, porque pretende sacarnos titulares que o Partido Socialista e o BNG, o goberno desta Diputación, non apoia. Pois sí, apoia, pero non apoiamos esta moción populista do Partido Popular. Iso é o que non apoiamos. Si apoiamos sin fisuras a Ribeira Sacra na súa promoción e na súa candidatura. Iso é o que ten que quedar claro neste pleno. Pero é que a maiores deso, señor Ameijide, insisto, quen salvou que hoxe siga sendo candidata a Patrimonio Mundial da Humanidade foi o embaixador na UNESCO Andrés Perelló, que advertiu e avisou para que se retirara esa candidatura e non quedara desbotada para sempre cun rexeitamento en pleno pola UNESCO. Ese é o que debe de deixarse meridianamente claro. E logo vostedes continúan errando, igual que o fixeron no pasado. Non consultaron, por iso chegou esa candidatura como chegou. Pero é que agora tampouco consultan e contratan a unha empresa que, por certo, creo que é a mesma que na vez anterior, a ver se reincide nos erros. A ver se reincide nos erros, señora Meijide. E siguen vostedes sin falar coa Deputación, siguen vostedes sin falar para esa candidatura cos axentes económicos e sociais na contorna e siguen sin falar cos alcaldes, non sei se cos seus, pero co resto non. E deberían de facelo para vir aquí e pedirnos que traballemos de xeito conxunto coas outras administracións, polo menos deberían de repasarse nos seus apuntes de funcionamento como partido este tipo de cuestións. Porque non é serio, señora Meijide, non é serio vir aquí a propoñer isto e facer todo o contrario cando poden solucionalo. Nós estamos comprometidos ao 100% coa Ribeira Sacra, estamos comprometidos con esa candidatura, pero se lle sae mal e o fan en solitario, non veñan a pedir papas para que non se salga aos medios de comunicación como fixeron co anterior erro. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. Turno de peche, don Antonio. Moitas gracias, presidente. Pois por unha vez vou estar de acordo co señor Castro, porque efectivamente a Diputación sí impulsou a de Ribeira Sacra, cando gobernaba o Partido Popular. A rede de embarcadoiros, a rede de estradas, e un sinfín de instalacións e investimentos que se fixeron naquela época e que a día de hoxe, por desgracia, non se continuou nestes últimos anos nesa liña. Claro que sí que hai que axudar, claro que hai que incentivar, claro que hai que axudar ao emprendedor a que cree riqueza e a que cree emprego, pero non é o mesmo ensinar a pescar que dar peixe. Vostedes queren dar peixe, nós queremos axudar a que a xente poida pescar. Esa é a diferencia, señor Castro. Vostedes o que queren é dar os peixes directamente, que naide sepa como se pescan, nin se poidan pescar. E xa para terminar, o que nós queremos aquí é agradecer a quen aposta pola Ribeira Sacra, iniciativa privada, iniciativa pública e emprendedores, e intentar que siga vindo xente a investir en Ribeira Sacra para xerar emprego e riqueza. E que o que se queira quedar na Ribeira Sacra que poida, porque sexa un lugar de oportunidades e de poder xerar emprego. Moitas gracias, presidente. Bueno, simplemente quero dicir unha cousa no mesmo tono que estamos, como dicía vostede, levando o pleno, porque ao mellor vostede non o sabe, pero ojalá eu voto de menos a veces o sentido institucional que voto de menos o sentido institucional do que lle vou dicir agora. Cando se iba a producir o rexeitamento do proxecto de Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade, aí me chamou o conselleiro, que é o mismo que hai agora, e me pediu que non fixéramos declaracións que poderan perjudicar no futuro volver a plantear ese tema. Vostede busque nas hemerotecas a ver se hai unha roda de prensa miña ou unha nota de prensa miña criticando eso.
Ese sentido institucional eu voto de menos en outros, don Antonio Mejide. E ojalá agora isto saia adiante, porque vou para a provincia, vou para a Ribeira Sacra, vou para todos os concellos que formamos parte desa comarca. Pero están volvendo a cometer os mesmos erros. A min non me consultou o Concello de Monforte e con presidente da Diputación tampouco non me consultou a empresa que contrataron ustedes, que é a mesma que da outra vez, para pedir opinión. Xa non digo que fagan o que nos decimos. Home, que pidan opinión. Non houve unha reunión co Concello de Monforte para opinar. Somos a capital de Ribeira Sacra, a segunda cidade da provincia. E non se lle preguntou. Ojalá salga ben. Pero, home, que despois nos veñan pedindo clemencia se algo sale mal. Porque o normal, hasta quedaban ben. Pois reúnete cos concellos, reúnete ca Diputación, que opinas, por onde debemos enfocar, que quitamos, que poñemos. Sinceramente, eu creo que iso é un erro. Creo que é un erro. E xa, pois, como dixo outro, remato no mesmo tono que estou falando. ¿No? Rematado o debate deste punto, sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 12, en contra 12, abstencións non hai, que produce un empate, por lo tanto, repetimos votación. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 12, en contra 12, non hai abstencións, queda rexeitada esta iniciativa do Grupo Popular. Pasamos ao punto número 9, que é unha dación de conta da Constitución do Tribunal Administrativo de Recursos Contractuais da Diputación de Lugo. Punto número 10, dación de conta do informe dos meses de xaneiro, febreiro e marzo de 2024 relativos ao cumprimento de prazos do Real Decreto 635/2014 da Diputación Provincial de Lugo e do Consorcio Provincial de Bombeiros de Lugo para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento. Punto número 11, dación de conta do informe do primeiro trimestre de 2024 relativo ao cumprimento dos prazos da Lei 15/2010. Punto número 12, dación de conta da información económica da Diputación de Lugo a 31 de marzo de 2024. Punto 13, dación de conta do informe de avaliación de cumprimento de obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de estabilidade orzamentario e sustentabilidade financiera a 31 de marzo. Punto 14, dación de conta do informe resumen anual sobre o control interno do exercicio 2023. Punto número 15, dación de conta das resolucións de presidencia adoptadas durante o mes de abril de 2024. Comunicacións de presidencia que non hai ningunha. E rogos e preguntas. Se non teño erro, hai 2 rogos e 2 preguntas formuladas por o Grupo Popular. E o primeiro dos rogos era para formulalo don Clemente Iglesias. Sei que ten a palabra. Bo día, señor presidente, señoras diputados e diputadas. O mal estado das vías de comunicación dificulta a mobilidade dos usuarios. No caso da nosa provincia, son moitas as vías de titularidade da Diputación que empregan a diario os veciños e veciñas, polo que o seu estado repercute directamente no seu día a día. No caso dos veciños e veciñas de Río Torto, que eu represento, sofren dende fai tempo o mal estado dun tramo de 6 km, concretamente entre os PKs 12 e 18 da estrada provincial Lugo P4404 que comunica Río Cabo, Aldurfe e Rodríguez, xa que presenta importantes baches e socavóns e unha sinalización moi deteriorada. A situación é similar ou cabe peor no tramo vello da estrada provincial Lugo P2801 duns 3 km aproximadamente de longitude, concretamente dende o Mazo a Tabal. Existen tamén no municipio outras estradas como son a Lugo P5504, Lugo P5505 ou a estrada vella de Ferreira Vella que tamén necesitan unha mellora. A vista do exposto, o Grupo Provincial Popular solicita ao Goberno da Diputación que comprobe o estado destas vías de titularidade provincial ao seu paso polo municipio de Río Torto e que leve a cabo as xestións oportunas para executar a maior brevidade posible as actuacións de mellora que sexan precisas para o beneficio dos veciños deste municipio.
Gracias. Moitas gracias, don Clemente. Simplemente dicirlle que debeu se olvidar alguna cousa cando ratou o rogo, porque aquí meteu carreteras que non están no rogo. Por tanto, foi un engadido, un rogo doble. Porque hai máis das que... Moi ben. Bueno, pois, segundo dos rogos, é para que o formule don Antonio Meixide. Moitas gracias, presidente. Moi brevemente, ou moi rapidamente. Eu creo que todos sabemos que Lugo é baloncesto, que Lugo é Breogán, e eu creo que todos coñecemos bastante ben a historia deste clube deportivo na nosa cidade e a importancia que ten para elo, a importancia que ten para a provincia e a aposta decidida que fixo esta Deputación Provincial no seu día, incluso por o propio baloncesto provincial, pois construindo no seu momento o Pazo Provincial que todos conocemos hoxe, onde xoga o Breogán, onde levamos as últimas tempadas disfrutando da maior categoría do baloncesto na nosa provincia, na nosa cidade, e que queremos que siga sendo así, onde cada fin de semana baixamos máis de 5.000 persoas a ver o baloncesto, pero o tempo foi pasando e o Pazo pois precisa novas tecnoloxías e precisa melloras. Non decimos que se este abandonando por parte desta Diputación, pero sí é certo que dende a afección está xurdindo a necesidade de facer certas melloras. Dende o Partido Popular hoxe propoñemos aquí esa reflexión como institución provincial. Creemos que sería importante que como Deputación Provincial nos plantexemos o mellor esas melloras no sonido do Pazo, esas melloras nos sistemas de imaxe e de vídeo do Pazo, e tamén incluso apostar por unha mellora na climatización, que os que vamos ali sabemos que en ocasións hai certos problemas, e tamén estudar ou plantexarse esa mellora do aforo do propio pabellón. Por tanto, desde o punto de vista máis constructivo, pois facemos esa reflexión ou esa proposta neste salón de plenos e agardamos que se teña en consideración. Gracias, señor Mejide. Non sei se o señor Refrén quere dicir algo. Sí, bueno, moi breve. Nos estamos traballando de man co club para seguir mellorando esas instalacións, que é certo que se quedaron antiguas nalgúnas cousas e que vamos facer según podamos con o noso orzamento, pero hai algunhas que son urxentes e que se van levar a cabo en brevidade. Moitas gracias, don Efrén. Pasamos agora ás preguntas que vai formular tamén don Antonio Mejide. Faga usted a primeira. Pois comezamos, se lle parece ben, polas rutas fluviais, concretamente pola flota de embarcacións que ten a Deputación Provincial ao longo da provincia, salvo que me corrixa o presidente. Digo polo orden das preguntas. Por donde queira. Bueno, pois, evidentemente, vostedes saben da aposta que fixo esta Deputación cando gobernaba o Partido Popular por poñer en valor a Ribeira Sacra. Falábamolo antes, a rede de embarcadoiros, augas mestas, a outra serie de instalacións. Pero todos estamos de acordo no potencial turístico que ten Ribeira Sacra e eu creo que no seu momento quen estaba ao fronte desta Diputación, o señor Cacharro e o Goberno do Partido Popular, pensaron que mellor forma de disfrutar das vistas, de disfrutar do paisaxe, de disfrutar e de coñecer a Ribeira Sacra que a través dunhas catamaranes. No seu día, incluso se les criticou, foi certamente visionario no seu momento e apostou por esa adquisición dos catamaranes. Hoxe en día é algo que naide se imagina que non estén, tanto no surcando o Sil como o Miño. Había 5 catamaranes, 4 están en activo, un agora mesmo está inactivo en Begonte, na nave de Begonte, e eu creo que o que todos nos preguntamos nesta provincia, estos sabemos que se adquiriron xa fai uns anos, sabemos que xa pasou o tempo, xa se actualizou esta tecnoloxía e xa houbo melloras sustanciales en outros puntos nos que hai naves ou barcos destas características, e esta pregunta é moi simple, senón saber que ten pensado a Deputación Provincial con estes catamaranes, que modernizacións, que actualizacións se van a facer ou que sustitucións en caso de que se teña previsto sustituir estas embarcacións, porque entendo que son un reclamo fundamental e imprescindible hoxe por hoxe para a Ribeira Sacra. Por elo, nós entendemos que se debe facer unha actualización ou mellora das mesmas. Moitas gracias. Pois vai dar resposta por parte do Goberno a voceira dona Pilar García Porto. Bueno, señora Mejide,
Teríame que aclarar a intencionalidade desta pregunta. Supoño que será descoñecemento. Mire, en canto ás melloras que vostede pregunta aquí, todos os anos se realizan melloras nas embarcacións da Deputación que además teñen un coste elevado, que se vostede revisara a documentación que lle pode brindar esta casa de xeito legal, podería ter claro a que melloras me refiro e así non tería que vir a preguntar a pleno para lucirse un pouco máis. En canto a renovar a flota, como decía o seu ínclito líder Aznar, estamos trabajando en ello. Moitas gracias. Gracias, doña Porto. Non sei se quer repreguntar. Sí, porque supoño que con melloras a señora Porto refírese ao mantemento xeral. Imagino que evidentemente farán o mantemento periódico dos motores, as patentes que hai que facer ese tipo de embarcacións, a limpeza e demais. Evidentemente, eso dámolo por descontado que se fai, pero como vostede sabe, actualmente estáse apostando por tecnoloxías menos contaminantes, por a electrificación ou por motores eléctricos, intentar fuxir da combustión, incluso por introducir outro tipo de melloras neste tipo de embarcacións. Eso é ao que nos referimos. Evidentemente que lle cambien o aceite aos motores de hai 20 anos, damos por feito que o farán. Senón, non estarían surcando os ríos. Bueno, un deles xa non lle cambian o aceite porque un deles afundiron. Pero bueno, quitando ese leve detalle, dos 5 que tiñamos, ahora quedan 4, pero os 4 damos por feito que o aceite cambiarán yo. E vamos un pouco máis aló do que vostede reflexionou. Moitas gracias, señora Porto. Efectivamente, o mantemento faise, pero a parte do mantemento fanse melloras que se vostede se molestara en revisar a documentación, insisto, sabería puntualmente en cada ano nos encargos a Traxa cales son. E a maiores deso, evidentemente, cando se produzcan esas renovacións na flota, serán tendo en conta criterios ecolóxicos, que é o que nos gusta facer a nós. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. Moi ben, pois formulo a segunda pregunta, señora Mejide. Non, sin a que non debe saber as melloras é vostede, que é a que non as está citando. Pero cambiamos agora de tercio hacia os bombeiros. Miren, hai unhas semanas estivemos compañeiros deste grupo provincial visitando o Parque de Bombeiros de Barreiros. Somos coñecedores da importancia, eu creo que todos os que estamos aquí presentes, non o Partido Popular, eu creo que todos somos perfectamente coñecedores da importancia dos servicios de emerxencia, somos perfectamente conocedores do fundamental destes servicios e por elo nos desplazamos ao Parque Comarcal de Barreiros, porque ademais se nos chamou para que vísemos os problemas que ali tiñan. Dan servicio a 11 municipios, 46.000 habitantes en circunstancias normais, en época estival máis de 70.000, creo que o consorcio, se non recordo mal, anda nos 130, máis ou menos, traballadores entre laborales, funcionarios e a xerencia definida pola Deputación Provincial. E nos fomos ali a velos. Pasáronos unha serie de queixas que supoño que vostedes son coñecedoras, pero se me permite relatar moi brevemente. Facían alusión a, por exemplo, unha intervención que tiveron o día 15 de abril de 2024, citaban agora, ás 14:46 recibimos unha chamada, van relatando como foi esa salida. Primeiro, saliron cun camión autoescada e co bull, co camión de primeira salida. O primeiro do autoescada quedouse disparado aos 5 minutos por unha avería que tiñan notificada 6 meses antes co sensor de temperatura do camión. Cando chegaron ao incendo, ao sinistro, tiveron outro erro máis que estaba notificado dende hai 2 anos, neste mismo camión. Volveu a dar despois outro erro, neste caso era ca toma de fuerza. Despois volveu a dar outro erro co posicionamento, cas sistema de estabilización que teñen para elevar a autoescaleira, que tamén estaba notificado con antelación. Falaban, ademais, que dentro de estes retrasos acumulouse aproximadamente uns 10 minutos para poder comenzar a salida. En canto ao camión de primeira salida, que les denominan bull, onde se leva todo o material, enseñaron os vídeos nos cales non era capaz de rebasar os 30-40 km por hora nas subidas por unha total falta de potencia e incluso relataron problemas de presión na bomba da auga que non daba a suficiente presión en ocasións. E que os camións que se adquiriron, neste caso os vehículos máis pequenos de primeira salida, non teñen depósito de auga, algo que era un erro. Decían que non se lles consultara as necesidades.
teñen un mal acceso ao propio parque comarcal, está en moi mal estado o acceso, e dentro do propio parque hai goteiras, hai humidades, necesita un mantemento máis adecuado, e incluso nas habitacións nas que puidemos estar, onde durmen nas guardias, directamente ou literalmente chove nas camas cando fai mal tempo ou cando chove. A pregunta é moi simple: que pensan facer para subsanar estas deficiencias? Moitas gracias, señora Meijide. Debe ser moi gracioso que o señor Rivera non para de rirse destas. Moitas gracias. Decía que vai dar resposta a señora Porto, pero, a ver, usted acaba de votar máis de 5 minutos, que é o tempo completo de unha intervención. As preguntas son preguntas. Non poden vir aquí con un texto como se fora unha constitución. Por tanto, nas próximas veces, ciñanse a eso. Porque, entre outras cosas, o reglamento fala que entre preguntas, repreguntas, contestacións, non pode levar máis de 5 minutos. Por tanto, de verdad, hoxe xa está, pero no futuro, oye, unha pregunta é un rogo, leva medio minuto, non leva máis. Fíxose vostede nos parlamentos como fan. Señora Porto. Non lle vou ocupar o mesmo tempo neste pleno que ocupou o señor Ameijide para formular a pregunta. Mira, evidentemente nós temos pensado darlle solución a todas as necesidades que xurdan no Parque de Barreiros, ao igual que se lle dá solución a aquelas outras que xurden en calquera parque da provincia, pero é que non é nós. Nós somos o Consorcio de Bombeiros, que está participado 50% pola Diputación de Lugo e a Xunta de Galicia. Vostede seguro que sabe tan ben como a min que recientemente tivemos un pleno. Pero vostede, que é tan populista e que lle gustan os titulares e a demagoxia, prefiere vir aquí a plantexar esta cuestión que comentala cos seus compañeiros na Xunta de Galicia para que falen co presidente no pleno do Consorcio, na intimidade do Consorcio, e se lle busque solución. Porque usted non persigue a solución, señora Meijide. Usted o que persigue é o ruído, o barullo. E iso é o que non pode ser. Iso é o que non está ben visto fora. E mire, últimamente xa ven os plenos só a falar ao final, debe ser que lle costa preparar os asuntos, ven a falar ao final e cerrar con un turnillo de palabra aí na pregunta a ver se solta algún chascarrillo co que se poda ir máis contento pa casa. Pero este lle máis serio que ese. Eu que lle digo é que o rigor é que vostede o traslade onde o ten que trasladar. Que, por certo, nin saben que anda facendo turismo pola provincia, que eu convido, ademais, que participe no Coñece a túa provincia, así vai nos catamaranes, coñece as melloras que se fan neles, pode viaxar pola provincia, a Barreiros, a Chantada, coñecer os parques de bombeiros e facer algo moito máis productivo que o que está facendo intentando denostar os traballadores, intentando manipulalos, por certo, como fixo sempre cos bombeiros o Partido Popular, dende Elena Candia, como fixo sempre con eles, e sin o máis mínimo rigor na defensa dos servizos desta institución. Moitas gracias. Moitas gracias. Alguna repregunta? Sí, moi brevemente. Somos coñecedores que evidentemente hubo un pleno do Consorcio fai unhas semanas e evidentemente somos coñecedores que o 50% do orzamento o pon a Xunta de Galicia. Non é menos certo que a xerencia nomea a Deputación e que o presidente é o presidente da Diputación. E somos coñecedores que hai 900.000 euros que se incorporaron nesa modificación de crédito hai uns días precisamente para ese consorcio. Unha mágoa que esos 900.000 euros froito do aforro ou forte o de non destinalo no seu día a mantemento non se tiveran utilizado no seu momento para reparar estas averías notificadas en algún caso hai 2 anos. Por eso lle pregunto, lle volvo a preguntar, cando se van a solucionar? Porque isto non é de hai unha semana, é de hai semanas, é de hai meses, é de hai anos e están notificadas polos propios bombeiros e sábeo a xerencia que vostedes, como goberno provincial, nomean. Moitas gracias. Mire, é vostede un manipulador tan grande. Perdón. Lancen, non se me lancen. Teño que darlle as gracias ao señor Meijide e pasarlle a palabra a vostede. Moitas gracias. Gracias. Señora Porto. Para abreviar, disculpe. Mire, é vostede un manipulador tan grande que repregunta o que non pregunta na pregunta. Esa é a cuestión. Eu creo que me entendeu sobradamente. Vostede, o que ten que ter claro, ademais, é que non pode vir aquí a calumniar e a señalar a traballadores desta casa, como veñen facendo últimamente do Partido Popular. E vou aproveitar este último turno de resposta na pregunta, primeiro, para remitirme o que dixen no primeira turno de resposta. E segundo, señora Meijide, mirando moi de frente, para pedirlle que retire o cuestionamento que fai a xerente do Consorcio empregada da Deputación de Lugo, que retire o que di sobre a xerente do Consorcio, nomeadamente nesta moción, donde di que hai falta de vontade e mala xestión. A xestión podémola cuestionar, a falta de vontade non.
Déixese de facer demagoxia, déixese de sinalar persoas, empresas que nada teñen que ver cos súas razóns políticas. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, agotado o orden do día, levantamos a sesión.